Benvidos a todos e a todas. Programa número 16 de O Noso Básquet. E comenzamos este venres día 10 con un fin de semana moi ilusionante, pero antes delo, con Paco Trigo imos analizar o que pasou nestas distintas xornadas, que foi unha toleada na Liga ACB en Primeira Federación. Moi boas, Paco, boa noitiña. Hola, boas noites. Pois sí, vamos alá, vamos a empezar pola xornada 15, aínda que non foron os partidos últimos, despois pasaremos aos que estaban aplazados. Empezamos polos equipos galegos, empezamos pola victoria do Río Breogán en Andorra, 93-101, unha victoria que se basou sobre todo nun excelente porcentaxe de tres, un 69%, que facilitou toda a fluidez ofensiva. 101 puntos, foi o único equipo que pasou de 100 nesa xornada. Chegou incluso a ter ventaxes de 20 puntos. Eso sí, no último cuarto, pois, bueno, un pouco máis apurados, pero puídose manter o control. Hilliard foi o xogador máis destacado con 28 puntos e 35 de valoración. O outro equipo galego, o Leyma, perdeu 91-99, un partido, bueno, que en principio tamén estuvo igualado, pese a todas as dificultades que ten o Leyma por baixas de diferente tipo. E ao final o Valencia, sobre todo no derradeiro cuarto, tuvo que remangarse para, a través de Jones e Costello especialmente, levar o partido para as terras valencianas. Con todo, o que decía, as baixas do Leyma non foron obstáculo para que puidera plantar cara ao equipo valenciano. Lunkins fixo unha excelente actuación con 28 de valoración dentro dun aceptable tono xeral. No resto dos partidos, o Baxi Manresa ganou ao UCAM 80-74, un partido moi igualado que empezou mellor o UCAM e incluso un minuto de final o empate a 73 era o que figuraba no marcador. Un parcial de 7-1 ao final foi o que decantou a vitoria para os manresanos. Hiopos Girona ganou Girona 85-90, unha importante victoria pos de Moncho Fernández, que foi por diante a maior parte do partido, uns 36 minutos, tendo ventaxas ata de 16 puntos. Sobre todo de mans de Marcos e de Fjellerup. Como anécdota, a expulsión de o adestrador local encuentra máis que nada polas protestas en canto ao criterio dos tiros libres, non tanto das faltas personales, pero sí é verdad que Girona tirou 17 tiros libres máis co equipo local. No Unicaja Casademont, victoria local, en base ao que é habitual no Unicaja, un xogo coral, donde sobre seis xogadores que estuveron en dobles díxitos de valoración, destaca Tyson Pérez con os 10 rebotes e 22 de valoración. No partido da La Laguna Surne, victoria dos locais 86-75, comezou mellor o Surne, pero unha vez máis o dúo Huertas e Shermadini con 34 puntos entre os dous e 48 de valoración foron os que decantaron o partido para o equipo local. Polo equipo de Bilbao, Ginalsón con 18 de valoración foi o máis destacado. No Barcelona Juventud 90-91, victoria do Juventud na prórroga, aínda que os do Barça tuveron un último tiro para gañar o partido. A verdade é que a iniciativa levouna prácticamente todo o partido o equipo de Badalona, igualou no último cuarto, forzou a prórroga, pero ao final a victoria foise para o Juventud. No Granada Gran Canaria, partido 82-97, o resultado enganoso, porque é unha diferencia moi amplia, que se decantou sobre todo no último cuarto pola actuación de Homesley, 17 puntos nese cuarto para un total de 22 puntos e 21 de que rompeu o partido. E por último, o Baskonia Real Madrid 82-89, un partido bastante igualado, con pequenas diferencias favorables ao Real Madrid, que de alguma maneira veu definido polo mal porcentaxe de Baskonia, un 25% no tiro de tres, algo tería que ver a lesión de Howard e a excelente actuación de Musa, o xogador máis valioso da xornada, con 29 puntos e 38 de valoración. Polo que respecta á xornada 14, que se xogou estes últimos días, bueno, Baskonia ganou a Leyma, ese Baskonia que tuvo tan mal porcentaxe contra o Real Madrid foi un 52% en tiro de tres. A boa defensa e as limitacións do Leyma pois, fixeron que a victoria fose fácil. 114-66 máis 48 para o Baskonia, pois, non dá lugar a dúbidas. No Girona-Barça, victoria dos locais, 91-90. Iroegbu foi héroe do partido con 25 puntos de 23 de valoración, pero sobre todo ca canasta decisiva. Comezou mal o Barça e cando parecía telo controlado, 3 minutos do final ganaba de 10, pois un parcial de 16-5 deu ao traste ca posibilidades da victoria. No Covirán Real Madrid, pois un pouco parecido. O Covirán estuvo por diante prácticamente todo o partido, chegou a ter incluso ventaxas de 15 minutos, e o Real Madrid estuvo por diante os 2 minutos e medio finais. Ao final, a través de Campazo e Hezonja, foron determinantes e foron os que marcaron esa remontada madridista. Ahora xa con todos os equipos, o número de partidos igualados, pois bueno, temos o Valencia e o Unicaja con 12 victorias encabezando a clasificación, seguidos por la Laguna e Real Madrid con 11 victorias. Na parte de abaixo, Covirán, Leyma e Girona con 4 victorias, pero aí a un paso o Río Breogán e o Opus e Moraván con 5 victorias. Está todo nun pañuelo, a próxima xornada pois pode ser interesante neste sentido. Sen dúbida. En primeira federación, cara e cruz, unha cruz que xa empeza a parecer moi pesada, non? Sí, sobre todo porque as perspectivas eran outras. Empezamos pola cara, porque o Aicargo Booking Ourense gañou en Valladolid 87-91. Comezou ben o Ourense, tamén é verdad que a defensa vallisoletana deixou manga ancha a Moody, cunha actuación estelar no primeiro cuarto, e iso ampliou unha ventaxa para os ourensanos. Cando o Valladolid empezou a defender un pouco máis, igualouse o marcador, incluso conseguiron certas ventaxas que se complicaron ca expulsión de Moncho López por unha falta clamorosa diante dos árbitros, pero con todo, bueno, os 26 puntos do último cuarto e a confianza que parece amosar o equipo de Ourense nos momentos decisivos, pois levou á victoria. É verdad que os locais non son quen de gañar na casa no que vai de liga, e este resultado provocou a destitución de Lolo Encinas, que vai ser sustituído por Iñaki Martín, segundo adestrador hasta a semana pasada do Casademont Zaragoza. En canto a Monbus, pois un pouco parecido ao partido de Air Booking, empezou ben, con ventaxas, aínda que curtas, chegou unha ventaxa de 3 puntos ao descanso, dominaba o rebote, bueno, mantúvose con ventaxa de 5 ou 6 puntos, pero no último cuarto a actuación de Larsen e King, 23 puntos os dous, 30 de valoración Larsen e 25 de King, determinaron a victoria para o equipo local. É verdad que neste último cuarto Monbus encaixou 27 puntos, algúns deles, pois bueno, canastas inverosímiles, pero é algo que de algunha maneira non pode permitir un equipo que aspira a estar na parte alta da tabla. Polo que respecta ao resto de partidos, sobre todo os que aspiran ao ascenso, en principio ganaron todos, Betis, Movistar e Silvo. Única semisorpresa a derrota do equipo de Palencia, o Super Agropal, perdeu co Hestia Menorca 84-78. E tamén a primeira victoria do Naturavia, que non se estrenara o seu casillero de victorias, en esta ocasión pois sí puido a través de, sobre todo dun cuadro decisivo con 20 puntos e 31 de valoración. Sí, un detalle que nos equipos que aspiran ao ascenso é algo que empeza a ser significativo. O Betis, Renfroe o base, 29 puntos e 37 de valoración. Movistar, Jason Grañar, o base, 23 puntos e 36 de valoración. E no Silvo de Burgos, parella Dídac Cuevas, Gonzalo Corbalán, entre os dous bases, 56 de valoración. Parece que esa posición é fundamental no desenvolvemento e eficacia dos equipos. Bueno, os demais partidos, Alimerca gañou, Flexicar tamén, digamos que entra dentro todo o normal. Encabeza a clasificación Silvo Movistar con 14 victorias, seguido do Flexicar Fuenlabrada con 13. Comentar tamén que dentro desta categoría chega á final FUR da Copa de España catro equipos, entre eles o Monbus Obradoiro, que eliminou ao Valladolid, e o 24 e 25 de xaneiro xogaranse as semifinales entre Monbus Betis, a máis igualada, e o Silvo Burgos co Odilo Cartagena. A data está prefixada, pero a localidade donde se vai a desenvolver aínda non é definitiva. Pois non deixamos a primeira federación, imos seguir con ela, con Andrés Cachalvite, Consejo del Pon, e a localidade, un paxariño empeza a contar que pode quedar en Galiza para celebrarse esa competición e ao mellor en Santiago de Compostela. Paco, moitas grazas, ata a semana que vén. O martes xa estamos de novo. No noso horario normal, o próximo martes. Pois, si digo contra todo e contra todos, Ouvea con nós, sí, é a nova campaña de socios pa segunda volta do Aicargo Booking de Ourense. Con nós temos a Gonzalo Iglesias, que é membro do Consello de Administración e tamén da área social, o encargado. Tamén o liante ou o inventor ou o creador, como queráis chamarlle, desta campaña que seguro que vai ter moito éxito. Moi boa noite, Gonzalo. Hola, moi boa noite. O Sí, a campaña xa chama, Conta. Chama, pero tampouco me quero por medallas que son miñas. Temos a verdade é que temos moita sorte no club, porque temos un equipo de xente que está colaborando altruistamente e entre todos pois conseguimos sacar esta campaña adiante. O que quero dicir con isto que é un traballo colectivo de xente que está colaborando co club. Neste intre andades sobre os 1500 socios e con esta campaña queredes chegar, cecais, aos 2000 ou cerquiña deles. Bueno, oxalá. Sí, ahora mismo, aínda hoxe pola tarde estuve nas oficinas vendo como estaba respondendo a xente á campaña e a verdade é que estamos moi contentos porque moita xente xa se desplazou ás súas oficinas para sacar o abono. E, home, non sei se os 2000 sería unha grata noticia, pero sí que é verdade que vamos pasar dos 1500 e tamén, bueno, temos que esperar que aínda falta mañá e pasado antes do partido de Fuenlabrada e logo as dúas próximas semanas antes do partido de Menorca, no cual a xente pode sacar o seu abono. Unha cousa que ten esta campaña que nos gustaría un pouco reseñar son dúas cousas. En primer lugar, que todo aquel que saque o abono antes do partido de Fuenlabrada, que é un partidazo que vai haber este sábado ás 7 da tarde no Paco Paz, partido da primeira volta, xa vai poder con este abono entrar a ese partido. E logo outra cousa tamén é que nós o que queremos é que teñan os precios que todo o mundo poda asumir e de feito pois así é dicir, vai ser económico sacar este abono para esta segunda volta. Pero moi económico, porque quedan partidos de moi alto nivel e a un precio moi Sí. económico, como diste ti, non? Moi asequible. Como tú ben estás dicindo, queda pasar, bueno, en primeiro lugar, eu fago un chamamento a que o que é bonito realmente ver este ano é xogar o COB. É dicir, o COB está facendo un baloncesto moi vistoso, un baloncesto moi bonito, moi rico tácticamente, e a xente está disfrutando moito no Paco Paz. Entonces, o primeiro motivo que teñen que ter os ourensanos de sacar ese abono é ir a apoiar o seu equipo. Pero se a maiores lle sumamos que falta pasar por Ourense, o Fuenlabrada, o Estudiantes, o Burgos, o Palencia, o Obradoiro, pois olle, non sei, sacar un abono que vale 72 euros, 72 euros e medio, para 9 partidos con equipos desta categoría, estamos falando de que cada partido pode ter un custe de 8 euros. Eu creo que para un sábado á tarde é un plan máis que apetecible cualquera persona que lle guste o baloncesto, e máis alá do baloncesto, que lle guste o deporte, ese vivir o ambiente que se está vivindo este ano no Paco Paz, eu creo que animo a todo o mundo a que se pase por as oficinas e saque ese abono. Unha instalación que ademais ten melancolía para moita xente do básquet da nosa edad, xente xa que xa pasou por ese equipo en primeira división, sí. No seu momento en ACB, quero decir, e logo, bueno, en esta categoría inferior, non? Pero ten algo especial o Paco Paz e merece a pena que este engalanado pola afición de Ourense. Sí, eu penso que, igual que lle pasa a Lugo, seguramente Ourense é unha cidade de baloncesto. E hai unha cousa que nos está chamando a atención gratamente este ano, que estamos vendo que xente do mundo do baloncesto de toda a vida, que xogou no seu día en equipos senior da provincia ou a nivel galego, e que un pouco se desencantaron co equipo, se desencantaron ca dinámica que levaba, desencantouse moito a xente con aquel non ascenso contra o Breogán, pois estamos vendo que toda esa xente, con este novo proxecto que se está levando a cabo, está volvendo outra vez ao Paco Paz. E iso é un bo síntoma, non? Intentar recuperar o que tú moi ben dicías, ese ambiente que había nas épocas da ACB, na que a xente xa 2 horas antes iba por bares que estaban preto do Paco Paz a tomar algo, logo iban ao partido, logo íbanse de cena. Estamos intentando desde o club que o baloncesto en Ourense non sexa solo 90 minutos de partido, sino que sexa algo máis, unha xornada para familias, para verse familias, amigos e pasar un bo rato. E como membro do Consello de Administración, entendo que contemplas o que dixo no noso programa en o noso básquet Moncho López, Que por que non estar nos playoff? Sí, é dicir, a dinámica, no, nos playoff eu creo que podemos estar, é dicir, o equipo leva 10 vitorias, 5 derrotas, pero facendo moi bo baloncesto. Pero Gonzalo, a partir de aí seguiu falando e dicindo, e xa nos playoff eu xa teño experiencia en Gijón. Correcto. Moncho, supoño que lo contou, chegou a Xixón sendo moi novo, un equipo co presuposto máis baixo da categoría e conseguiu subir a ACB. Nós queremos ir paso a paso cos pés na terra, pero somos ambiciosos e non pomos metas a nada. É dicir, ahora mismo o equipo está nunha boa dinámica, cada vez está indo máis xente ao Paco Paz, fai pouco conseguimos un patrocinador principal, que era algo que nos faltaba, e bueno, o primeiro paso é meterse en playoff, e desde a directiva, do Consello de Administración, tanto do Consello de Administración como corpo técnico, como directiva, como aficionados, estamos todos empurrando para conseguir ese obxectivo de entrar en playoff, que levamos anos sin poder conseguilo. E unha vez que estemos en playoff, a soñar, e que sexa o que teña que ser. É dicir, por ganas, por ilusión e por empeño non vai a ser. Pero bueno, vamos de momento, como moi ben dicía onte Brito tamén, ir partido a partido, vamos disfrutar deste sábado que xogamos contra Fuenlabrada, que é un equipazo, pero que eu estou convencido que vamos a competir e hai opcións de vitoria, e vamos disfrutar o que queda de segunda volta. E despois, se nos metemos en playoff, que eu considero que sí que nos podemos meter, pois que teña que ser o que teña que ser. E a masa social ten que seguir crecendo nunha capital de provincia, como decías antes, onde o baloncesto é o deporte rei, está claro. Sí, eu creo que en unha cidade, me acordo de pequeno de vir de Xinzo con meu pai ao baloncesto, e unha cousa que estamos intentando tamén facer desde este Consello de Administración é sacar tamén o baloncesto solo da cidade non é o equipo da cidade de Ourense, que sí, é o equipo da provincia de Ourense. E cada vez vemos que tamén máis xente de Allariz, de Carballiño, de Celanova, de Xinzo de Limia, estánse acercando pais con fillos ao Paco Paz a ver o equipo. É dicir, eu creo que estamos nunha boa dinámica, pero a todos os niveis. O club se está crecendo a nivel social, cun área social moi potente, facendo moitísimas actividades fora do Paco Paz. O club está crecendo a nivel de patrocinadores e empresas que se están acercando a nós, e o que é indudable tamén que a nivel deportivo o proxecto está indo polo bo camiño. Temos que seguir traballando, hai moitas cousas por facer, pero eu creo que o importante é que hai un proxecto no que se renovan a cuatro xogadores o ano pasado, que se ficha un entrenador pa min dos millores, por non dicir o mellor da categoría, con 2 anos máis un. Bueno, temos un proxecto a medio plazo e o obxectivo, como dicía Moncho, porque non pode ser volver á ACB pois no tempo que faga falta, pero intentar volver á ACB. Voute meter nun lío. Semana de derbis, Río Breogán, Leyma Coruña. A túa opinión ao respecto? Pois mira, precisamente vou ir a ver sei o partido. Que vas vir, xustamente sei Sí, que vas... vou ir a ver o partido porque creo que vai ser un bo partido, aparte téñolle cariño aos dous equipos. Resultado, non? Quen gana? Empatar creo que non deixan, eh? Empatar vai estar complicado. Bueno, eu creo que vai ganar Coruña por pouco, pero vai ganar Coruña. E pois, Gonzalo, quería emplazarte para o mes de febreiro para ter unhas novas que chegarán axiña e que queremos transmitir a toda a audiencia do noso básquet de toda Galicia. Sí, efectivamente, o área social do club está acabando de pechar uns proxectos moi ambiciosos, creo que van ser bastante disruptivos, e que creo que lle vai gustar moito a xente, tanto por o trasfondo social que teñen, como polo impacto. Entonces, acepto a túa invitación en febreiro, cuando presentemos estos proxectos que de momento estamos acabando de pechar, pois encantado estaremos aquí outra vez podéndolos presentar no teu programa. Pois moitas grazas. Quedamos cas palabras de Unai Mendicote para toda a afición que está dudando se sí ou se non sacar o carné. Non dudades. Directamente ao Paco Paz e a presenciar partidos de éxito e o mellor, chegar á CB. Moitas grazas, Gonzalo. Boa noite. Gracias a vós, unha aperta. E imos ahora co análise a la letada de Primeira Federación. Primeira Federación, moitas novas, moitas historias, moitos resultados, xornadas tolas, dentro delas, por desgraza, cal e area. Por un ablao, e temos a Andrés, que creo que merece os parabéns, gran partido e gran victoria desta última semana. Sergio, boa noite. Esperamos primeiro a Andrés a ver que nos conta desa gran vitoria. Hola, boa noite. Boa noite, boa noite. Bueno, ao final, regalo de Reyes adiantado, non? Ao final foi un partido outra vez moi loitado, moi pelexado do Club Ourense Baloncesto, remata casi a primeira volta, non quedan estes dous últimos encontros prácticamente salvado, que era o obxectivo inicial. Vamos a deixar xa de falar de cousas que non son, é dicir, este COB pode pelexar polo que queira ou polo que a gasolina lle poida dar. E agora mesmo, pois nada, 10-5, un soño para calquera afeccionado, incluso para Moncho, para calquera xogador do COB, e a soñar, a pensar en Fuenlabrada, a verdade que para estar moi contentos. Sergio, se che parece, imos directamente ao gran. Clasificación para a Copa España do equipo do Obradoiro, sufrindo moito este martes nun pabellón que tuvo unha entrada moi boa, po día que estaba, a temperatura que había, a choiva que hubo en Santiago, pero a choiva creo que está dentro do clube, non? Bueno, eu creo que ahora as cousas dá a impresión de que alguén recapacitou, de que se deron conta de que na dinámica que estaban non iban a ningún lado, e teño a sensación de que teñen as cousas claras ahora, non? É dicir, o que teñen claro ahora é que se teñen que clasificar para playoff e preparar o equipo para os playoff, para a fase de ascenso. Todo o demais, todo de principio de temporada, o de ascender directos, todo o que se vendeu ao principio de temporada, eso creo que xa está esquecido, ou iso penso que está esquecido, e que xa está, o Obradoiro xa está na realidade, a realidade é a competición que está a xogar, todos os problemas que presentan todos os equipos en cada partido, e a partir de aí eu creo que o club ten que volver, se que algunha vez a houbo, a tranquilidade, a cordura, e ir a buscar esa preparación de cara aos playoff. O partido do martes foi increíble. Digo increíble polo público. É dicir, o día era de cans en Santiago. Ademais, hai un problema no pabellón que durante a semana, tamén os sábados pola tarde, o ximnasio do multiusos está a reventar de xente, non? Entonces hai unha zona de parking que estaba, eu fun hora e media antes ao partido porque quería falar con Julio Torres, que está de delegado en Pois lle mandamos un saúdo a noso amigo Julio, que sei que ve o programa. Unha aperta, Julio. E estuve con él e entonces busquei alí un sitio e pude aparcar, porque hai a outra zona do pabellón, que hai un parking tamén moi grande, ese está reservado pois para accionistas ou para colaboradores, para, bueno, unha especie de zona VIP, pero que con un ringleiro así lle chega, non? Entonces, digo esto polo mérito que ten ir ao partido para aparcar co que estaba caendo. Había sobre 2.500 aficionados. Para o día que estaba, tal como vai o equipo e tal. E ni un só reproche. É dicir, a xente, eu non sei se é un público especial o do Obradoiro, ou porque para aguantar o primeiro tempo do partido, o que fixo o equipo nos primeiros 20 minutos, e no descanso, erguerte, levantarte e marcharte pa casa, eh? Porque foi, eu non sei, no mundo profesional, do baloncesto profesional, non lembro un desastre total, é dicir, fan 21 puntos creo que foi, ou 23, porque na última acción, nos últimos 2 segundos, Davidson mete un 3+1, non? Pero non vos podedes imaginar o despropósito que foi ese partido, o despropósito. E pois chegaron tres individuos vestidos de negro. Iba a preguntarche por eso, un espectáculo arbitral negativo, obviamente, pero un espectáculo. Sí, o espectáculo foi glorioso, con dos árbitros, non porque perxudicaron ao Obradoiro, non. Bueno, sí, houbo accións que sí, outras que non, dedicaron a pitar faltas en ataque, bueno, unha cousa esperpéntica total. E os campo atrás? Si, houbo un ademais, colléronos en línea, estaba o árbitro así, hai dous campos atrás, seguidos, e non pitan nada, e todo o mundo, bo. E sobre todo a actitud dun deles, o máis novo, sabes a actitud de que dice, chavales, que aquí estou eu, ah. En plan, non iba a decir macarrilla, porque a mí non me gusta utilizar esa expresión, non? A min os árbitros merécenme todo o respeto do mundo, non? Pero como desafiante, non? De malo como a carne do pescozo, pero malo como a carne do pescozo. E bueno, todo foi todo un despropósito e conseguiron ganar un partido, unha eliminatoria que eu creo que os liberou. Porque ao final do partido os xogadores celebraron a vitoria como se gañaran a Champions. É dicir, eu creo que tal a presión, tal o estado anímico que ten o plantel, co todo o que pasou, o que non sei se está pasando no club, que o gañar ese partido foi como unha liberación. Entón, o sábado ve un rival, como é o Oviedo, en principio asequible. A ver, está con 5-10, creo que é o balance, non? Entonces aí imos ver si o equipo por fin se solta, porque tan malos non son, eh? O equipo, bueno, está, xa o comentamos aquí, está mal feito, mal estruturado, xa desde o principio e tal, pero non é tan malo o equipo, os xogadores non son tan malos. Non, é un equipo atenazado. Agora mesmo é un equipo atenazado que está sobrepasado pola presión. Supoño que o que dis ti, Sergio, a nivel directiva tamén meterán presión de algunha maneira, os xogadores ven que non cumplen con obxectivos. Bueno, o da directiva ese é un punto e aparte. Eu creo que alguén xa lle tería que decir a Raúl que basta, que vale, porque ten unha serie de persoeiros no Consello de Administración. É o que che preguntaba eu, Sergio, por eso. Son, que chovía por eso. Sí, que en vez de decir, pues vamos, tranquilidad, que non sei qué, vamos a, bueno, a ser positivos, joder, xa pasou, bueno, non era hora, eh? Xa o ano pasado, co tema de Moncho Fernández, que se o querían cargar, eu creo que aquí algún xa que creo que está pedindo a cabeza do director xeral de Héctor Galán, bueno, hai un par deles que o curioso é que os coñece, que en Santiago xa sabe todo o mundo quenes son, eh? Xa sabe todo o mundo quenes son. Entón? Entonces, pois bueno, pois non sei se son os ten aí Raúl, non sei si alguén ten diñeiro posto aí ou teñen diñeiro avalado ou non sei moi ben como é a situación. Son, a ver, a Raúl lle gusta tamén, imagino, que todo o mundo lle dice que grande, que alto, que guapo eres, e estos eu creo que son desos, pero bueno, pero non é da hora, eh. Pois, se che parece, Andrés, Sergio, aproveitando que estamos falando do Obradoiro, pois xa damos a noticia. O próximo martes estará connosco no programa alguén que ti acabaches de nombrar, un amigo de todos nós, Moncho Fernández, estará con nós no programa. Pero, non sei, a entrevista que vamos a facer en galego ou en catalán? Imos mergullar castelán, galego, catalán. Ah, vale. Se acaso un pouco de Valencia. No, porque ese outro día saída do pabellón, no pabellón, pois a xente cantándolle Moncho catalá, unha cousa, no, Moncho caeu alí como a, vamos, bof, como a, é como unha bomba aí que además se chegou dúas vitorias e a última canto o Barça, pois imagínate. Claro, que a dinámica é moi boa agora mesmo, que parece outro equipo. Sen dúbida. Totalmente. Xa falamos un poquiño do partido do Obradoiro, o mesmo día tamén Ourense recibe tamén na casa, igual que o Obradoiro neste caso, a un xigante, a Fuenlabrada. Que esperas do partido, Andrés? Bueno, agora mesmo xa toca dicir, pódese xogar a todo, non? É dicir, tuteo a Movistar, Movistar Estudiantes, tuteo a Burgos, xogando na casa, na dinámica boa que ven o COB, eu penso que pódelle plantar cara. Que sucede? Que Fuenlabrada, o que como ben dis, é un transatlántico, que tenga en Wobo, que para min é un xogadorazo para Lebouro, ten a Jorge Bilbao, ten xogadores que mires por onde mires, ten un equipazo. Sobre o COB, capaz de calquera cousa. Que mellor que case rematar a primeira volta vencéndolle a Fuenlabrada. Vai ser complicado, penso eu, non? Porque Fuenlabrada que ten un equipo que durante 40 minutos vai dar un nivel físico porque ten unha rotación elevada, e o COB, bueno, todos sabemos que cando chega o momento das rotacións, pois ten unha serie de hándicaps que outro día, precisamente contra Valladolid, víronse. Falaba Sergio da Da situación dos árbitros no partido de Copa, a situación dos árbitros outro día no partido do Copa contra o Valladolid foi tamén auténticamente surrealista por momentos. O momento no que está Monteiro presionando unha saída de fondo, creo que foi non sei se Wilson, bueno, xogador de Bilbao que está a punto de saír de fondo, dálle unha patada nos cataplíns Sí. a Monteiro a 30 centímetros con Moncho ao lado e terminan pitando técnica Moncho, non pitan nada. Eso é como é para coller e dicir, bueno, señores, non queren pitar. Sí. Vostedes non queren pitar. Estaba facendo memoria estaba intentando recordar, porque vi o partido, e estaba intentando recordar do que estabas a falar. Sí, bueno, pois ese é o nivel da arbitraxe que, a ver, non é intencionado, pero é falta. A ver, porque se fora intencionado sería antideportiva. Pero da mesma forma que cando Moody leva 19 puntos nun cuarto, a única forma que teñen de paralo é darlle un golpe nas costelas que o deixa medio noqueado e queda completamente fora de partido Moody, porque non volve a anotar prácticamente hasta a segunda parte. En a serie dun bloqueo come un golpe nas costelas que iso é tamén de xulgado de guardia, habendo tres árbitros nunha cancha. É que o que máis choca. Eu só digo que Andrés hai que seguilo en redes cando xoga o equipo de Ourense, porque cando o arbitraxe non é bon, pasades un bon rato leendo a Andrés. Bueno, fago o que podo. Sí, pois eu falando de que dice Andrés de Fuenlabrada, eu creo que Ourense vai gañar a Fuenlabrada. Ai, Dios te oiga. No, a ver, eu creo que unha das claves vai ser o que dices do o pívot este de Fuenlabrada, que para a competición eu creo que é un pívote, é o pívot ideal, un pívot determinante, porque tira unha forma bastante rara, pero as mete, pero é moi forte e tal. Pois ten en Sonsa, o que xa está recuperado. Sí. Entonces, e eu creo que aí o ritmo de partido é sobre todo no tema dos bases. Si Ourense consigue, si Lisboa está ben e consiguen aí parar sobre todo a Westermann, eu creo que o termómetro un pouco de Fuenlabrada é Westermann, non? Que pa esta competición, si está medianamente ben Westermann, é capitán xeral, non? E entonces, sobre todo no pick and roll central, aí con Westermann, ten unha facilidade enorme de pasar, non? E ademais aí Westermann, ahora dos que lle vin a Fuenlabrada, é un tío que cuando te iba a postear, pois é un 2 metros, no? Pero ahora la edad y el duele poquito eu xa non lo vin, por exemplo, contra o Obradoiro non o vin postear nunca, no? E entonces que eu creo que aí Ourense está equilibrado. A min a fichaxe, bueno, a fichaxe o sea, a confirmación de Sergio Rodríguez, para min no Ourense é un xogador que é un todoterreno. E o Gusipe cunha semana inteira de adestramentos, claro, tamén se lle viron cousas. Este xogador non o coñezo, non podo opinar sobre el, vino aquí un rato contra o Obradoiro, pero non sei o que pode dar de sí ou non. Pero eu estou convencido de que se Ourense consigue meter, non sei cuánta xente está metendo Ourense ahora no Paco Paz. 2.500. 2.500, 3.000. Si consigue meter aí un xente e barullo, como digo eu, eu creo que Ourense pode ganar a Fuenlabrada, eh. Sí, a ver, é un gran equipo, está nunha dinámica, pero imos ver que estos equipos a medida que vayan pasando partidos e tal, imos ver cal é a súa situación e o estado de forma que teñen, eh. Quen se xoga un cocido dos dous? Partido do Obradoiro xogamos un cocido, Sergio. Pola Sí, victoria. Hombre, é que se o Obradoiro se non gaña o Oviedo, entonces sí que hai que pechar o tenderete. Eh. Con filloas Porque, a ver, incluídas, vale. Claro, o Obradoiro, aquí como andamos, dixo, xa tocou fondo, digo, bueno, non sei se xa tocou fondo ou... A ver, eu creo que o partido de outro día contra Valladolid, eu creo que foi unha liberación. E bueno, e non sei, eu creo que ahora o problema do Obradoiro é meter en... Para mí, eu creo que un dos grandes problemas ahora é Balvin. Porque ou Balvin se dá conta onde está, se conciencia de que ten ser o líder do equipo, ou senón o mellor que pode facer o Obradoiro é buscar unha situación para largarlo. É dicir, que veña alguén e se lo lleve. Sí, porque talento ten de sobra. No partido que vin eu no derbi contra o Cobos, os primeiros minutos son brillantes, é dicir, xoga moi ben. E despois? Desaparece. E ese outro día xogou contra Valladolid, a primeira parte creo que xogou 3-4 minutos. Acabou o partido contra Valladolid. Valladolid foi curiosísimo porque veu sin adestrador. E había autoxestión dos xogadores no campo, non? Había, bueno, os axudantes de Encinas e tal, pero bueno, había momentos que cuando empezou a remontar o Obradoiro estábamos alí vendo o partido e, coño, este olvidáronse de pedir tempo morto, non? Había esos xogadores que entre eles falaban, eu creo que eles decidían vamos a xogar esto, vamos a xogar outro e tal, e xa te digo, Balvin acabou con 6 puntos. Así, arriba, bloqueito arriba, rebloqueo, pero nas continuaciones, vamos a esperar al siguiente. É dicir, Falábamos de Encinas, falas de Encinas, merece a pena ler as crónicas dos xornais de Valladolid da derrota do Valladolid contra o COB desta semana, eh. Madre mía, que menudos ataque. Unha cosa atacar e outra cosa foron as crónicas dos xornais de Valladolid, foron increíbles, contra o Lulo Encinas. Creo que a relación de Encinas coa prensa de Valladolid non debía ser moi boa, aproveitaron e foron a degüello por el, eh. Increíble. Merece a pena lelas, eh. Son Parecida a unha entrevista que vin hoxe por aí falando como ben co Oviedo de Langarita, falando de Porfi Fisac, de súa etapa sí. en Zaragoza. Sí, por aí sí, sería, sí. Mi má Tremenda, querida. tremenda. Como Andrés, lo pone? Xogamos cocido ou cocido con filloas, sin postre, como xogamos a No, cousa? A ver. con filloas e con chupito. O sea, eu confío no criterio de Sergio. Eu tiña no meu interior, pasa que ás veces pódeme un poquiño o fanatismo, pero bueno, vindo dun seguidor do baloncesto galego e un pouco do Obradoiro, un pouquiño solo do Obradoiro, se nos ve como gañadores, sí, véxonos gañadores. Xogo cocido, Sí, hombre, sin problema ningún. Eu non vou a negar que o meu equipo é o Obradoiro, pero non son un túzaro un túzaro radical como os que andan por aí. No. A mí gusta o baloncesto sobre todo e bueno, algúns partidos tiño que baixar a voz, pero bueno, pero sígueme gustando o baloncesto moito. E xa para rematar, rapaces, <clears throat> comenzamos agora a tratar o derbi que se vai celebrarse en Lugo entre Río Breogán e Leyma Coruña. Algún dos dous móllase no resultado? Eu pódome mollar, eu agora mesmo vexo o Breogán nunha dinámica infinitamente superior. <laughs> É que a cuestión é que vin o partido en directo do Coruña contra o Valencia, do Básquet Coruña contra o Valencia, e marchei dicindo, bueno, a ver, bueno, pero claro, vin o partido de onte contra o Baskonia e as sensacións son malas. É dicir, a perder de 50 puntos fora doe. Eu penso que agora mesmo o Breogán pois, está un poquiño por riba, penso eu. Eu creo que o Breogán de 20. Olliño a Sergio. Olliño a Sergio. Eu digo No, menos, no. eh? Eu digo entre 8 e 10, No. pero sí que confío en que A ver, confío en sí. que agora mesmo vexo que a dinámica do Breogán é moito mellor que e ten mellor equipo que o Coruña, que o Básquet Pero Coruña. xa, aparte de que do tema da dinámica, tú pensas que Leyma vén de xogar tres partidos vai xogar tres partidos na semana, enfermos, os xogadores malos, con un proceso vírico e tal, con xogadores lesionados, e a mí me empeza a dar pena Leyma. Xa sabedes cual é a miña opinión desde o principio de temporada. E empeza a dar pena, porque eu creo que foi o conseguir un ascenso, estar primeira vez na Liga ACB, e me teño a sensación de, non sei si pasan, no pasan ou que pasa en Coruña, pero este equipo tal, que por problemas económicos parece que non teñe. Al principio, a ver, mete 7.000 abonados ou unha barbaridade, os que fixeron. Outro día estaba cheo o pabellón, eh? Completamente Pabellón? cheo o Coliseo. Cun coliseo cheo, e que tú, a estas alturas, non tiña ni un só reforzo. É dicir, con unha lesión importante como é a de Lima, que non sabes como vai a volver, si volve, como vai a volver. Co risco xa que corres facendo ese plantel. É dicir, onte acaba, tamén vin o partido eu contra Baskonia, xoga prácticamente o último cuarto cun equipo LEB. Sí. E entonces, a mí me dá a sensación, non sei si eu outro día escoitei ou vi unha entrevista do novo presidente de que estaban buscando, Joder, todos os días se está buscando. Pero bueno, como decía aquelo, como cuando Valdano decía que ¿cómo era? Que el gol no se busca, que el gol aparece, no se busca. Decía Arsenio, Joder, pero si non aparece habrá que ir a buscalo, non? Que duda cabe, non? Decía. Pois aquí é un pouco a mesma sensación, buscar, pero alguén terá que... E me dá que ese proxecto de Leyma teño as miñas dúbidas, ahora, sinceramente, non? Despois eu tamén vin un Coliseo moi apático, eh? É dicir, outro día iso porque non é Andrés, non é plaza de baloncesto realmente. Non é plaza de básquet, non é plaza de baloncesto. É Eu estaba coa miña familia alí. Claro, a xente... Había silencio por momentos nun pabellón de 7.000 persoas. Claro, a xente que uf. A xente empezaron con esa euforia e tal. Primer partido, gañar ao Madrid, buah, todo o mundo ao pabellón. Pero ahora creo que a xente xa se vai, cando vai ao partido que empeza a desfilar moito antes, sí. Cosa por estilo. Non, é que hai ciudades que son típicas de baloncesto, é dicir, unha delas é, evidentemente, Lugo, Santiago, Ferrol, na súa época de tal. Sí, sí. Mira, en Santiago, estando Compos en primeira división, aquel Compos de fantástico de aquela primeira volta e tal, encheu San Lázaro, que son 10.000, creo, a capacidade, estreando moito, pois con Madrid en un día do Deportivo, cosa por estilo. Santiago hai afición ao fútbol? Sí, pero non, é como Lugo. Lugo en segunda división que estaba xogando, que había 2.000 aficionados, 2.500, 3.000. Hombre, xa o campo alí non, alí ao lado do río non apetece moito ir. Pero bueno, pero non ten nada que ver. E Coruña pois pasa o mismo. Tú, non tes máis que ler a prensa de Coruña. Pois a ler a prensa de Coruña e sí. E as roldas de prensa. E as roldas de prensa. Pois rematamos, rapaces. Vitoria, dice Sergio, de 20 puntos do Breo. Andrés dice entre 8 e 10 puntos po Breo. Eu o que pido é deportividade total no partido e que haya bueno, un gran espectáculo. Eso é o que pido, un gran espectáculo e a partir de aí que gana o mellor. Non empezaremos a facer o tonto. Porque, a ver, con Coruña, por eso, a ver. Hai moi bon rollo. De feito, hoxe vamos a ter 7 peñas dos dous clubs aquí hermanadas. A ver se ahora inventamos algunha rivalidade por aí de nada, de quen xogou, a ver, estou facendo memoria, a ver si no, Hermandade, no, hermandade, hermandade. Sergio, unha apertiña, Andrés, unha apertiña. Venga. Imos Veña, con Eric Quintela. Moi boas. Chao, chao, chao. Chao, chao. Chao, chao. Pois comenzamos co que estades esperando, co derbi. Comenzamos desde a cidade da Muralla, co capitán do Leite Río Breogán, neste caso, Eric Quintela, moi boa noite, como estás? Moi boas noites, pois moi ben, con moitas ganas de derbi xa. E con nós está Roberto Anidos e Ovidio González. Que tal, como andades? Boas noites. Boas. Pois, se che parece, imos directamente ao derbi. Antes deso, como está o equipo? Pois moi ben, a verdade é que, bueno, como sempre, non? Cando ganas un par de partidos e demais, parece que todo o traballo é moito mellor, aínda que veñas traballando xa ben durante hai tempo, pois bueno, isto é o que che reforza nese traballo, en creer nese traballo, entonces, bueno, a xente sí que ves moitos máis sorrisos ahora que hai vitorias, a xente traballa con máis intensidade, non porque cando perdas non queiras estar con intensidade, senón porque vas con moitas máis dúbidas a todo o que fas e agora, bueno, pois a xente está pois con máis ánimo e nunha mellor dinámica, podemos dicir. E levas, xa por miña parte, elevas moitos derbis en LEB, moitos derbis en ACB. Que é un derbi para ti? Neste caso, Bueno, contra un equipo distinto histórico, non? Contra Leyma. Bueno, para un derbi eu creo que é o mellor que hai, non? Porque é moi bo para os dous equipos, pero sobre todo é moi bo para o básquet galego, que creo que se hai algo que ten que estar por riba do Breogán, do Coruña, do Obradoiro, do Ourense, de todos os equipos de Galicia é o básquet galego, e todos os que estamos metidos nesa roda temos que intentar facer que o básquet galego crezca, mellore, e non hai nada mellor que un derbi, que dúas cidades se poñan aí en loita unha contra outra, sempre de boas maneiras, evidentemente, e xerando esa emoción nos aficionados é o mellor que hai. Pero cando sona o himno galego? Bueno, agora parece que estou un pouquiño máis acostumado, pero os primeiros derbis nos que estiven despois de estar en Mallorca, despois de estar por tantos sitios, volver o primeiro partido así co himno galego, dixen, hostia, isto é algo moi grande, foi algo que a verdad que me xeroume moita ilusión. Boas, Eric, boas noites. Moi boas. Afrontamos por primeira vez en competición oficial con Leyma un derbi Breogán Leyma en ACB. Vívese e prepárase de outro xeito os que estaban por Lugo acostumbrados de Breogán Obradoiro ou a nivel de sentimentos e de preparación e de tensión é exactamente igual? Non, eu creo que a nivel de preparación é exactamente igual, porque ao final ti estás todas as semanas intentando adestrar da mellor maneira posible ou preparar o partido da mellor maneira posible para ganar o fin de semana. Pero sí que é certo que o derbi co Obradoiro, pois eu creo que máis xa por tantos anos de tradición, esa rivalidade que estaba moito máis arraigada xa, pois era distinto. Xa non tanto no resto dos xogadores, pero sobre todo nos xogadores que conocemos máis esa rivalidade, temos máis esos sentimentos, pois bueno, sempre xerou un pouquiño máis de ambiente. Tamén é certo que, bueno, é o que decimos, non? É o primeiro derbi que hai con Coruña na ACB. Esperemos que haya moitos máis e que dentro de 7 anos teñamos un derbi pois con moito máis picante, loitando por estar un pouquiño por riba do outro, pero bueno, eu creo que os anos de rivalidade co Obradoiro marcaron que houbese moito máis sentimento nese derbi, por dicilo así. As sensacións coas que chegades a este partido non podían ser mellores, de gañar e además de forma, home, non excesivamente contundente polo marcador final, que é importante, pero bueno, tal e como viña o percorrido do partido, parece como si soubera pouco e hai que poñelo en moitísimo valor incluso esa diferencia, pero as sensacións son boas. Entendo que eso non é un chamado á confianza, non? Entendo que, bueno, sobre todo porque eles veñen Leyma vén de sufrir unha durísima derrota, pero vos cando viñestes de sufrir unha durísima derrota contra Zaragoza lle gañastedes a Barcelona no Pazo, non? Sodes conscientes desa situación? Evidentemente, cando gañas é o que decíamos, non? Parece que o equipo traballa mellor simplemente porque tes esa confianza extra, e é cierto que traballas mellor, pero tamén podes chegar ao partido e caer un pouco nesa, bueno, tranquilidade, non? Levas un par de victorias tal, e ter máis tranquilidade, e eles ao contrario, veñen dunha derrota dolorosa con Baskonia ou abultada, que pode facer tamén sacar máis orgullo, e logo despois hai outra cousa. O momento que empeza o derbi, que vai estar o pabellón cheo, a xente berrando desde o minuto un, eso activa moito aos dous equipos, vai a meter a todo o mundo no encontro, os pequenos detalles van a marcar máis o encontro incluso que as dinámicas. Entonces, bueno, eu creo que sin ser un factor tan diferencial esa dinámica vai ser máis vai pasar máis por esos pequeños detalles, por quen faga mellor as cousas que non sexan, pois eso, os erros non forzados dos que se fala moitas veces. Robert. Bueno, do partido non vou a falar, a min gústame falar de outras cousas. Eu cando falamos de un xogador galego, e ademais ti me das moito respeto porque tes a Galicia tatuada cun dous no medio. Que significa ese tatuaxe? Se se pode saber. Sí, pódese saber. Bueno, pois a verdade é que sempre me sentín pois con moito arraigo, non por Galicia, a verdade é que sempre a levei no corazón. Os 2 anos en Mallorca estiven moi a gusto, moi cómodo, a xente alí fíxome sentir moi ben e foi como sempre decimos, non, de que todo o mundo ten unha segunda casa, un lugar donde fora da súa casa sentiuse moi ben. Eu creo que para min esa segunda casa foi Mallorca, entonces teño nun brazo tatuado Galicia, que está sempre primeiro, por eso levo dous, e o 3 do 23 está en Mallorca, que está no brazo dereito. Bueno. Eu che quería preguntar se eres consciente de que hai moi poucos xogadores españois xogando na Liga Endesa, que hai moi poucos galegos, se eres consciente do importante que eres para o baloncesto galego que vai estar representado neste derbi como, digamos, como foco, ¿no? Que me podías dicir diso? Bueno, o primeiro é que cada vez hai menos, ademais, menos xogadores españois na Na Liga Endesa e por ende pois menos xogadores galegos, porque tamén se vai reducindo o número, que iso é unha crítica que deberíamos tamén levar a fondo, pero bueno, sí que é certo que para mí é un orgullo tremendo. Un orgullo Pero tremendo. Critica, critica, critica. Tes ahora 10 minutos para criticar. Sí, no, bueno, creo que temos que darlle unha volta en conciencia, con moito... Ten que ser con moito recorrido, porque, bueno, creo que xa non falo dun básquet que eu non vivín de fai bastantes anos, cando estaban pois Manel e Tito xogando, que había un montón de xogadores nacionais. Entonces, creo que era bo para o baloncesto nacional primeiro e logo para as posibilidades que teñan os xogadores nacionais. Creo que ahora cada vez é moito máis complicado que un rapaz. Eu penso moito, por exemplo, ahora en Néstor Viño, que é un rapaz con un talento extraordinario que estaría moi ben que puidera chegar, pois xa non te digo ao primeiro equipo do Breogán, pero sí a ser un bo xogador profesional, a poder, pois bueno, si el quere, non, de intentar seguir por ese camiño, e ver que vai ter, se eu tiven poucas posibilidades e foi un camiño moi complicado, probablemente o seu, que ten 12 ou 13 anos menos, ou 14, o camiño sexa todavía máis complicado para el, e dentro de ao mellor outros anos, todavía máis. Entonces eu creo que temos que mudar esa tendencia para que facilitemos que estos rapaces xóvenes, porque encima España é unha potencia en categorías inferiores, e logo é unha vergonza que na nosa competición non haxa casi xogadores nacidos en España e que incluso haya moitos equipos que non teñan ningún. Entonces, bueno, hai que darlle unha volta. Pero E, bueno, para xogar en ACB hai que adestrar moitísimo, hai que adestrar nos Braus. A min, bueno, chiváronme que ti eres un auténtico enamorado de adestrar en Braus, de adestrar o tiro, incluso me dixeron, pregúntalle con quen adestrou o seu tiro, como, digamos, mellorou o seu tiro, que en realidade é verdade, tiras pouco, pero cando tiras, metes moitas. Bueno, é que ahora é certo que desde que volvín ao Breo casualmente, baixei bastante os meus porcentaxes, pero cheguei a ser un tirador bastante aproveitable. Fundamentalmente para min o meu principal adestrador aí foi Miguel Ángel Hoyo. Miguel Ángel Hoyo, bueno, fixo de min un xogador moito mellor. Bueno, non poderei nunca agradecerlle todo o que fixo por min porque eu xogaba na LEB Plata máis ou menos ben, pero quizáis o salto que me levou a LEB Ouro, despois a consolidarme na LEB Ouro, ascender co Breo e quedarme na CB foi el. El é fundamental para min na miña traxectoria. Creo que se lle preguntamos a Sergi vai dicir o mismo. E non só nolos dous, coincidiu tamén con Chapela, e coincidiu con outros xogadores lucenses que lles axudou un montón. Bueno, eu creo que si ben nunca tivo unha oportunidade de verdade no baloncesto profesional, que unha oportunidade que de verdade el merece, é unha pena, unha mágoa, pero bueno, un traballador desos do baloncesto que algún día terá a súa recompensa. Dúas cousiñas, Ovidio, e xa che deixo. Sí. Porque se non perdo o hilo, que xa son, xa teño unha idade. Que me vas dicir? Que me vas dicir? Que che pide diferente Luis de Belko no posto de base? Bueno, é que cambiou, mudou moito a forma na que temos de xogar, digamos, non? Si ben agora intentamos xogar moito máis rápido, e ser moito máis agresivo sobre todo en defensa, que é algo que a min personalmente favoréceme porque bueno, eu é certo que non son o mellor un grandísimo defensor, pero sí que teño habilidade para meter presión, para roubar balóns nesas primeiras líneas, con esa intensidade, digamos, facer que o equipo suba unha marcha, unha liña máis. Entonces, bueno, esa confianza que el o mellor pode darme para, aínda que teña algún erro, ir arriba a presionar, a estar a todo campo, a intentar roubar balóns, fai que, bueno, que faga con máis confianza e que todos os compañeros, cando ven que o que está no primeiro posto de base defendendo o balón está con esa intensidade, sempre suben tamén un pouquiño as líneas. Eso creo que é a principal diferencia, non? E a min, pois, bueno, venme moi ben. Por último, que é unha pregunta importante, aunque sexa a última,. Eu creo recordar que ti nos Braos que xogas moitos torneos, non? Ou estou... Agora xa non, porque... A miña pregunta é, non é esa era unha entrada, que se chulea máis, nos Braos gañando eses torneos ou sendo xogador ACB? Nada, sempre sendo xogador ACB, non, eu é certo que fun a moitos torneos que disfrutaba o muitísimo e volverei a ir seguro cando me retire, pero sí que é certo que, bueno, por contrato agora non podes ir a este tipo de eventos, porque, bueno, tamén é certo, non? Tú tes un clube que a temporada que vén vai a ser o que te pague, vai a ser o que está aí contigo, e si te lesionas facendo un torneo destos, que é donde é máis probable lesionarse, non? Por igual a veces a pouca tensión que hai competitiva e demais, pois bueno, é unha mágoa Pero bueno, sempre que digamos baixo un escalón, digamos, non? Que ao mellor non é o mismo nivel competitivo a ACB que estar nun torneo, pois creo que non é un momento cando estás por riba, digamos, baloncestísticamente aí, para mofarse. Cando lle ganas os vos é cando tes que disfrutar e mofarte, non cando estás así. Perfecto. Volvemos ao barro e do que falabas antes das diferencias de Luis Casimiro con respecto a Veljko Mrsic, deche aí un par de pinceladas. Leínlle onte nunha entrevista a Darrun, a Hilliard, que lle fixo Meitín Buján para Voz, e o titular era por su carácter y su experiencia, estou lendo literal, porque a min a cabeza sí que se me vai, por su carácter y su experiencia, el fichaje de Casimiro era necesario. Dando a entender que este equipo necesitaba a salida do adestrador que había para que entrara algo novo que lle dera unha volta e parece que foi efectivo, evidentemente, os números están aí. Esta é unha apreciación compartida no vestiario, que era necesaria darlle unha volta na dirección técnica para, bueno, para darlle unha volta ao equipo. Mira, eu creo que non. Eu creo que o mellor agora a xente pode pensar, bueno, que este cambio veunos ben ou non, pero creo que nese momento ninguén pensaba neso, porque tío que honestamente pensas, por moito que te guste ou non o adestrador, tío que tes que pensar é que si as cousas van mal, sexa polo adestrador, sexa por ti, sexa por todos, ao final somos sempre todos, vai ser o que o club vai mal, que non hai victorias. Entonces, eu creo que nese momento, aínda que agora o mellor dices, bueno, pois mira, veu Luis, vamos 3 de 6, 3 de 6 desde que desde que chegou, sí. Entonces, a verdade é que as cousas van mellor, esperemos que sigan por ese camiño. Pero claro, ti cando estás nese momento, ti non sabes si cambias de adestrador co que ven vas a gañar máis ou vas a gañar menos. Entonces, ti o que tes que pensar, ou esa é polo menos a miña apreciación, pola forma que eu teño de velo, tampouco ninguén me conta hoxe, eu quero que se vaya o adestrador ou tal, eu creo que a forma de pensar ten que ser, temos que ir ao 100% cada día, cada adestramento, cada minuto de adestramento e despois cada no partido, porque si non vas así porque estás pensando que é mellor que haya outro, é mellor que veña este, é mellor que tal, vas a ter un problema, porque non estás no que tes que estar, que son os partidos. E fíjate que eu creo que un problema que tivemos o ano pasado. No ano pasado gastamos 20 fichas de xogadores. Eu creo que estábamos moitas veces pensando, xa falo dende todos os aspectos do clube, dende os xogadores, adestradores, de todos. Estábamos pensando máis no que nos faltaba para poder gañar, pois non, é que necesitamos outro pívot, outro base, un aleiro que tire máis, un aleiro que seña máis físico, tal. Mais que, mira, temos esto, vamos a competir co que temos, e co que temos temos que mellorar o que temos para ser cada día mellores, e sendo mellores vamos a gañar partidos. E foi, non sei se foi casualidade ou non, non sei se xuntáronse moitas cosas, evidentemente, non nestas aquí nunca sempre unha sola cousa, pero dende que gastamos a ficha número 20 e non había ningún marxen de maniobra, o equipo mellorou en moitos Desde que se pechou ese círculo, non? Pechouse ese círculo e dixemos, aquí non hai máis, somos nosotros e o noso traballo quen ten que sacar isto. Punto. Paréceme moi importante ter eso sempre claro, que o principal é o traballo que ti pos para ter bons resultados despois. Ser honesto con ese traballo para ter bons resultados despois. Que de logo, pois, ti como xogador fas esto e sigue habendo carencias, a dirección deportiva ou outros factores son os que teñen que entrar, non ti. Entonces, bueno, cada un ten que centrarse moi ben no seu ámbito, digamos. Eu, hai outra cuestión da que teño curiosidade,. Sí, esperemos non chegar ás 20 fichas este ano, pero de momento van gastadas tres máis. Chegaron Grant, chegou tamén Mabra e chegou Egbunu, a que no presentaron onte en Lugo. Este Egbunu entrenando é tan duro como aparenta no campo, pouco se lle pudo ver. Bueno, eu sei que eu vexo nunha esquina e vou pa outra, porque é enorme, é enorme, é físico, xoga moi físico, o sea, o que se veu no campo é o que hai. Sí que é certo que creo que vai mellorar co paso do tempo, porque creo que físicamente pode dar un puntiño máis, sobre todo a nivel condicionamento, evidentemente un tío grande, forte, que nunca vai ser unha atleta rápido de tal como pode ser un pequeno, pero bueno, ten aí un marxe de mellora importante que seguro que mellora. E xoga moi físico e é algo que nos eleva o nivel de adestramentos. Eu creo sempre que o nivel de adestramentos é moi importante porque logo fai que compitas mellor. Víctor traballa moito con el ou? Sí, traballa, bueno, cando nos dividimos sempre vamos os pequenos con Fernán, os grandes con Víctor, e traballan moito aí, e tamén despois na área física co preparador físico, con José Durán, co fisio, con Pablo Duarte, tamén traballan moito para telo na mellor forma posible. Eu un par de cousiñas máis pola miña parte para sí, ir rematando. Sí. Sí, Daba a sensación ás veces de que o Breogán non é que xogue peor, pero si o noto un pouco máis atenazado no Pazo que os partidos que xoga fora. Esto é así, é unha mala percepción miña, esa presión tan grande que hai no Pazo afecta hasta un punto de chegar a que se pasen os xogadores de revolucións? Non, pero sí que é certo que, bueno, por exemplo, que aí atrás cando as cousas iban bastante mal, veste no descenso, hai frustración no equipo, na directiva, nos siareiros, entonces, bueno, pois notas esa frustración no ambiente. Que pasa? Que tamén cando chega un mal momento e ves a todo o mundo empurrando detrás de ti, aplaudindo, animando, pois tamén te dá ánimos. Entonces, neses momentos pode ter as dúas vertientes, digamos, sobre todo especialmente con xogadores un pouquiño igual máis jóvenes que non estiveron neste tipo de ambientes, igual chegas con Apic, que leva xogado en mil sitios, en ambientes como os que pode haber en Serbia e demais, e bueno, este non é un factor que lle pode influir. O outro rapaz, o mellor máis xoven, pois sí que pode ter un pouquiño máis de nervios por eso ou non. Creo que depende tamén moito do tipo de xogador, pero bueno, eu non creo que seña directamente por eso. Eu non creo que seña directamente por eso. De feito, eu creo que en canto collamos unha dinámica un poquiño boa no Pazo, vimos unha victoria, se conseguimos sacala do domingo, eu creo que o Pazo vai convertirse nese momento nun punto moi a favor para nós e ten que selo como foi moitas veces. Bueno, e eu, para rematar, por donde crees que... Esta é a pregunta tópica que se contesta con tópicos que hai que facer, pero que non existen. Pero bueno, alá vai. Donde están as chaves hipotéticas chaves para unha victoria fronte á Leyma? Quero dicir, un Eric, equipo... esconde-as un pouquiño que Robe... No, é o noso analista do Leyma, eh? No, quero dicir, esto además é que é unha tontería, unha gilipollez del xente, porque dicir, pois o partido vaiche marcar por onde vai a ir ou por onde non vai a ir, e todo o que tú digas antes non vale para nada, non? Pero bueno, vendo o estilo de xogo de Epi, a quen tamén coñeces, o estilo de xogo marcado que ten Leyma, donde crees que tedes que facerlle daño a Leyma para ter máis opcións de gañar o partido? Pois mira, sí que a verdade é que a resposta vai ser bastante tópica, pero non porque seña un tópico, sino porque creo que neste partido Vai sí que acorde, Eric, vai acorde ca pregunta, non teñas ningún problema. Vai acorde ca pregunta. No. No, pero sí que é certo que, bueno, neste partido en concreto, creo que tanto a Coruña como a nós agora gústanos xogar máis rápido, máis dinámico. Entonces, bueno, o control dos erros, porque evidentemente canto máis rápido xogas, máis erros cometes. Aí o control dos erros que falábamos antes, non? Erros non forzados de non facer pérdidas en primeira línea, non facer este tipo de cousas vai ser un factor determinante. Ter máis posesións co rival, pois eso, non perder balóns, o rebote, non conceder segundas opcións, que sempre é un factor moi importante, pero eu creo que neste partido, sobre todo, pode ser fundamental. De feito, nós insistimos moito sobre eso porque creemos que si sempre é importante, esta semana, esta xornada vai ser todavía máis importante e creemos que as nosas opcións van a pasar por aí, por controlar o rebote sobre todo e controlar as pérdidas xogando a un ritmo alto, porque podes non perder balóns porque vas xogando andando, que é moi fácil, pero queremos xogar a un ritmo alto e perder poucos balóns, que eso é máis complicado. Robert. Bueno, para rematar. Sí, a min encántame escoitarte, Eric. Se nota que eres virgo como a min, somos xente apocada, tranquila. Non tauro como a min, que non tauro que como Ovidio, que nótase que move a cámara. Eu creo que son Leo, non? Eu no, pero non sigo moito horóscopo pero eu vi na Wikipedia que naciches o 17 de setembro. Está mal a Wikipedia, entón. A Wikipedia está mal. Vale, pois nada, quítome. Xa se jodeu a pregunta. Xa se... Vaya lío agora. Cago na Wikipedia de Dios. Entonces, no, eu iba a dicir outra cousa. Eu, a xente que fala contigo a menudo, sintes o Breogán moitísimo, xa tes unha idade, vas xogar moito baloncesto aínda, pero eu creo que terás moito futuro no baloncesto en outros estamentos, e seguramente no Breogán e seguramente en Lugo, porque se te ve unha clarividencia falando, sabes moi ben o que dis, sabes tocar as fibras, e creo que hai moito Breogán para ti moitos anos e moitas décadas. Bueno, pois, mira, a verdade é que é a parte que máis me gusta do baloncesto incluso, despois de ser xogador, teño un máster en xestión deportiva, ahora estou tamén cun curso que fai a ACB tamén ligado a ese desarrollo profesional. Unha das cousas que máis me gusta é o campus que montamos, pois eso, ir facendo cousas novas, ir facendo evolucionando nese campus, e gústame moito ese tema da xestión deportiva, así que bueno, seguramente despois de xogar intente tirar por esas vías, bueno, ojalá fose no Breogán, porque tamén me encanta evidentemente o Breogán e sinto onde moito. mellor, onde así mellor, que, Eric, onde mellor. Así que onde mellor, efectivamente. Onde Bueno, terás moita sorte porque, bueno, como dicía a miña avoa en paz descanse, que pa facer un bo cesto hai que tener bos mimbres e títelos. Efectivamente. Pois moitas gracias. Xa para rematar, quédame dúas cuestións que quería facerche un pouco máis personais, non? A primeira delas é, estiveches fora de nosa cidade, en outros equipos, como sabe todo o mundo, voltar, subir a CB, ser unha peza grandísimamente importante cando o equipo ascendeu, e a maiores deso, ser capitán na túa cidade. Realmente eso que supón para ti a nivel emocional? Un plus, pois mira, non? Sí, pero moitas veces creo que como todo, non? Cando levas tempo con algo, parece que o sintes xa como normal. E eso é algo que non me gusta nada, e que cada pouco tempo, cando mellor estou máis frustrado porque non me salen as cousas, estou xogando peor, ou estou non xogando, ou adestrando peor e demais, sí que é algo que me gusta recordarme de cando empezaba a xogar porque vía os xogadores que xogaban alí no Pazo, e ahora decir, ostra, é que igual o que xeraban en min estos xogadores consigo xeralo eu ahora nos máis pequenos. É algo que a min sempre me reforza, me dá ánimos para seguir nos malos momentos e para aproveitar máis os bos. Eu creo que sempre botar unha ollada atrás, saber de donde ves, é superimportante. E para rematar, un partido que ten que primar a deportividade por encima de todo, non? Efectivamente, é o que falábamos, non? Si o Breogán é un gran club, o Coruña é un gran club, o baloncesto galego é o que nos ten que unir a todos. Entonces, temos que ser o primeiro de todo, que creo que no deporte é fundamental e moitas veces non se é, é ser unha boa imaxe para os máis pequenos, porque creo que o baloncesto ou o fútbol ou calquer outro deporte ten que ser algo importante para a sociedade, non ser solamente un divertimento, sino ser algo importante, porque se moita xente nos vai ver, temos que transmitirlle pois cousas boas, non estarnos insultando, non estar ás tortas, digamos. Entonces, bueno, a deportividade creo que é o máis importante que se pode transmitir pois nun encontro como deste domingo. E como persoa que sigues o noso programa, graciñas por elo, esta parte vou a coller a Robert e o vídeo contigo de testigo e a ver quen xoga paella. Na previa que faremos dentro dun anaco, a ver que pasa aquí. Quen xoga paella hoxe? Robert, xogamos paella con bogavante ou non? Eu sempre, quero dicir, e a última... Sí, Hai que ir a Rilo, verdad? Claro, aí está un paso, aí todo. Vamos a Rilo todos, que xa fai tempo que non vou. Claro. Bueno, a ver, eu este ano falo do Leyma, máis vivo aquí, teño moitísimos amigos aquí, pero logo estiven facendo 13 anos Obradoiro, pero logo eu son de Lugo, ademais eu fun abonado do Breogán moitos anos, non? Entón a min es que en realidade os derbis dáme igual quen gañe. Eu creo que son estes partidos que eu vou, séntome e disfruto, porque seguramente o que gañe eu alegrareime por X persoas e o que perda apenareime por X persoas. Entón, que gañe o mellor. Bendito Roberto, eu son incapaz de ver un partido do Breogán sin sufrir e sin padecer, nin cando íbamos ganando de 20 en Andorra outro día. Me dá igual, o sea, son incapaz e bueno, pasareino mal, pero estou convencido de que vai ganar o Breo. Quero que Leyma, evidentemente, non descenda, se manteña, teño amigos no Consello de Administración, teño amigos na Coruña, e evidentemente son defensor do básquet galego por riba absolutamente de todo, pero si está o Breogán por diante, o resto sobra. Pero es que eu son un mil leches, un palleiro, claro séntome con un, con outro, con outro. Por eso digo, bendito tú, bendito tú. Moitísimas gracias por estar connosco, moita sorte no que queda de tempada, e o ano que vén hai que seguir en ACB, non vai quedar outra, eh. E gracias tamén a Marcos Fernández pola xestión. Unha apertiña grande, Eric, e moita sorte. Unha aperta, Eric. Moitas gracias. Sorte, capitán. Chao. Pues continuamos con lo que es la previa de este derbi. Ya quedan poquitas horas en Lugo, en el Pazo Universitario. Leyma Coruña viaja para recibir a Leche Río Breogán. Con nosotros tenemos a Goran Huskic, de Leyma Coruña. ¿Qué tal? ¿Cómo estás, Goran? Bueno, después de esa derrota, sí, después de esa derrota me recuerdo de mejores días, pero como dijiste, nos espera un partido el domingo súper importante y tenemos que girar página y prepararse para estar bien al domingo. Antes de hablar del partido quería hacerte un par de preguntitas. La primera de ellas, yo llevo años siguiéndote en distintos clubes que has estado y tal. ¿Tu paso por Alemania te dio una mayor estabilidad a tu juego y una mayor lectura en los pases? ¿Puede ser? Yo creo que antes de Alemania también en España ya me es como he dicho, estabilidad de manera esa de jugar. Yo llevaba varios años en España y creo que, sí. Creo que eso estaba haciendo todos los años. Y en Alemania pues me salió lo mismo, parecido en este sentido. Y la segunda cuestión es la siguiente, no es tirar de las orejas a prensa de Coruña, pero es un poco simpática, por eso la saco, ¿no? Cuando te presentaron como jugador en Estrella Galicia, te preguntaron que te definieras y tú dijiste lento. Y luego en la rueda de prensa posterior, en la nota, dijeron talento. ¿Ese ta va o ese ta no viene? ¿Cómo es la cosa? No, yo si me recuerdo bien, eso era como descríbete en una palabra y yo decía lento, lento, yo decía lento. Yo no hablo bien de mí por mí nunca casi. Pues Roberto Anillos es el analista nuestro de Leyma Coruña, Ovidio González, analista de Leche Río Breogán, los dos de ACB, entonces vamos con ellos ya. Robert. Vamos. Bueno, yo te voy a hacer un bloque del partido y otro que me gusta a mí más, que va más fuera del encuentro, un poco por ver un poco más el Huskic persona, ¿no? Uh-huh. ¿Cómo estáis de cara a este partido? ¿Con qué sensaciones estáis? ¿Con las de la garra y la guerrilla que pudisteis emplear ante el partido contra el Valencia Basket o un poco después de la derrota contra el Baskonia? ¿Cuál es el ánimo del equipo? Bueno, la derrota era durísima, la derrota era durísima. O sea, teníamos muchos problemas en equipo en sentido de lesiones, de enfermedades, casi entero equipo está enfriado, ha pasado por un virus semana pasada. Nos hemos encontrado bastante mal físicamente contra Baskonia, nos pasaron por encima físicamente, sobre todo mucho, y era doloroso todo este encuentro, pero creo que todo el mundo está consciente de valor al partido al domingo y estoy convencido que vamos a dar último esfuerzo de este partido, o sea, todo lo que tenemos vamos a dar a este partido 100%. Goran, que si te sientes más cómodo jugando con mayor responsabilidad desde que se lesionó Lima, con más minutos en la cancha y con más exigencia, o si también te sentías cómodo destacando desde la segunda línea e intentando romper los encuentros desde esa salida desde el banquillo. Bueno, yo creo que todos jugadores se sientan más cómodos cuando tienen más minutos, más responsabilidad, más espacio. Pero nuestro planteamiento de este año, que yo sabía también antes de ese año que va a ser mucha rotación y con tres pivot, y yo, o sea, yo he aceptado ese rol y o sea, estaba concentrado en ello y ayudar al equipo cuanto más puedo en estas rotaciones. Luego, cuando se lesionó Lima, eso abrió un espacio más minutos y me sentí bien, de verdad, me sentí mejor. Obi. Goran, es el primer derbi gallego que vas a disputar. ¿En el grupo se siente como algo especial o como un partido más de todos los que tenéis que jugar? ¿Hay un extra de motivación por parte de Epi? Bueno, que estuvo en Lugo además, quiero decir, o sea, ¿trabaja ese tema psicológico un poco o la rutina es la de siempre? Es un partido especial, pero no creo que es porque Epi estaba ahí o porque es Lugo y porque es de Galicia, sino porque venimos de un partido como fue, porque es un rival directo, vamos a decir, para zona baja, para pelear por salvar categoría, es más por eso, y por eso sí que es un partido especial, no es cualquier partido, seguro. Hablando de dónde venís, es decir, que venís de sufrir una derrota muy dolorosa, Lugo sufrió, Breogán sufrió una derrota aún más dolorosa por la diferencia de puntos y por el rival en Zaragoza, creo que fueron 58, 55, no sé. Y automáticamente después casi le gana a Tenerife en Lugo y le gana a Barcelona en Lugo. Sí, fue una reacción increíble, fue una reacción increíble. O sea, mucho mérito por parte de Lugo después de una derrota tan dura. Además, yo fui a ver este partido en vivo contra Tenerife y perdieron a una bola. Sí. Y luego ganaron Barcelona. Así que igual viene bien a veces que alguien te esto te iba a decir, tanto. Sí, te pinta la cara un poquito para crear una catarsis, un crack ahí que, ¿sabes? Quiero decir que, y a partir de ahí digas, pues para adelante pues, con lo que hay. Eso es, eso es, eso es. Ojalá, ojalá. Eso es lo que vamos a buscar al domingo. Uh -huh. Yo, ya casi por ir acabando por mi parte, antes hablamos con Eric Quintela y hablaba, decía que una de las claves para este partido, de las muchas que va a haber, de los muchos mini partidos que se van a jugar dentro del partido, va a ser que el equipo que sepa minimizar las pérdidas de balón, sois dos equipos que pierden muchos balones, estáis los dos con Manresa, creo que son los tres equipos que más balones pierden de la competición. Quien sea capaz de bajar ese nivel de pérdidas de balón tendrá mucho camino andado. ¿Compartes el criterio? 100%, 100%. En esta liga, cuando sobrepasas una línea de pérdidas de balón aceptables, vamos a decir, te castiga rival siempre, siempre. Así que eso es súper importante. Es muy difícil ganar partidos si tienes más de, no sé, 15 bolas perdidas, 13 bolas perdidas. Si mantienes sobre 10 o menos, eso te da mucho más posibilidades a competir. Robert, para concluir. Sí, nada. Bueno, yo non sei si sabéis que a Goran que le gusta denominarse el Jokic pobre. ¿Qué es? ¿Porque eres un pobre chico o porque no tienes la cuenta bancaria de Nikola Jokic? No, eso viene ya de época con Burgos, que cuando este año que estaba jugando bastante bien y que resultados acompañaron, siempre me estaban comparando con eso y yo decía, sí, pero de pobres. O sea, en plan, bueno, este tío es en cielo. Es otro mundo. Luego sé que eres muy aficionado a un plato en especial, que es al chuletón. Me han chivado. ¿Y quién no? Bueno, pero a mí me lo han chivado, me han dicho, tú háblale del chuletón. Y entonces, ¿esto qué fue? ¿A partir de Burgos o ya en Serbia ya comías buenos chuletones? No, eso me enamoré en España. O sea, yo he probado chuletones en todos los países en Europa y no hay ningún sitio donde es mejor que en España. Eso puedo dar mi mano. O sea, aquí eso es increíble. Yo cualquier visita de Serbia de mis padres, de hermanos, de familia o de amigos, primera cosa que hago es llevo a un buen sitio para que prueben eso, porque para mí eso es... Yo me dedico mucho, o sea, comida para mí es uno de las prioridades en la vida. Me gusta mucho comer y aunque no se ve físicamente. Bueno, igual, hombre, con 2'10" hay que comer, eso está claro. Ya, pero como soy un poco flaco y eso, bueno. Pero yo creo que comida es uno de los súper importantes cosas de la vida que pueden dar. Qué lujo poder dedicarte a la comida sí. Y que no se te vea. Eso. Ya. Eso sobre todo después carrera va a ser importante. Y mi última pregunta, tú que eres de Belgrado, yo he tenido la inmensa suerte de poder estar varias veces allí. ¿Tú qué eres, del Belgrado viejo, del nuevo o eres de las discotecas del río Sava? ¿Dónde te quedas? Yo estoy viviendo en Nuevo Belgrado, o sea, en esta zona donde, o sea, todos los edificios se han construido en comunismo y están todos como cajitas ahí, o sea, todas las mismas. Es un poco depresivo, pero hay vida, hay vida. Sí que es cierto que la parte vieja es una ciudad preciosa y con la muralla y con ese aire de muchas décadas atrás, ¿no? Pero la zona nueva hay una explosión económica terrible. Yo de unos años a otros... Zona, no sé si pensamos mismo, zona esa nueva de como de nuevos edificios y todo esto. Sí. Ah, vale. Yo no vivo. Hay un barrio que se llama Nuevo Belgrado. Y sí, ya sé. No, yo me refería de un río a la otra parte del río. Sí. Y esa es súper cara, es súper cara. Sí. Bueno, mucha suerte, Goran. Mucha suerte. Gracias, Goran, señores. A partir del domingo, mucha suerte. A partir del domingo. Que necesitamos dos equipos en ACB, pero... Goran, quería concluir con una pregunta, si no te importa. Una preguntita más y ya os dejamos. Obviamente, la pregunta es para ti, claro. El juego interior de Breogán con la nueva incorporación, ¿ha dado algún tipo de salto, algún plus? Bueno, no sabemos mucho de nuevo tío. O sea, mejor. No ha jugado mucho, lo que ha jugado bien, pero bueno. O sea, no es un desconocido para ACB y bueno, ya veremos. O sea, ahora ellos tienen tres pivots para rotar. No es fácil encontrarse cómodo así. O sea, no sé exactamente. Conozco muy bien Apic, conozco muy bien Saco, con los dos he jugado y de momento ellos tienen mayor impacto en Breo. Desearte la mayor de las suertes en tu carrera deportiva. Gracias por estos momentos y que el domingo sea un partido muy, muy, muy cordial, que gane el mejor y que haya en las gradas lo que tiene que haber. Muchas gracias. Una muy fiesta amables. baloncesto gallego. Un abrazo. Gracias, Goran. Buen partido el domingo. Gracias a Carolina por su jefa de prensa por su gestión. Y continuamos en el programa. Gracias, Robert, gracias, Ovidio. Que gane o mellor. Vemos. Veña, hasta logo. Vale. Como remate da previa desta xornada maravillosa de derbi galego, imos ca nosa letra da CB. Ovidio, Roberto, moi boa noite, como estades? Hola. Boas. Hai moitos temas que tocar, non? O primeiro deles, un equipo galego, Leyma, un equipo galego, Río Breogán, e tamén un dos árbitros, Cortés, tamén galego. Que vos parece de designación arbitral? A mí, pois, sinceramente, vou dicir que o trío que vai pitar en Lugo a min non me desagrada. Eu nin me gusta falar dos árbitros, nin adoito falar moito dos árbitros, non vou a entrar nestos debates que hai ahora mismo, sobre todo en Lugo, con Cortés. Eu a Cortés teño trato con el desde hai moitísimos anos, un árbitro cunha traxectoria na Euroliga e na Liga ACB durante tantos anos, por algo será. Evidentemente, para min é un bo árbitro, pitará o que verá, estará acertado ou non estará acertado, pero sinceramente eu ocúpome moi pouquiño de ver e analizar o que fan os árbitros, son moi pouco conspiranoico eu con estes temas. E me parece perfecto. O sea, se teño que definirlo de alguna maneira, digo, paréceme perfecto que pite Cortés. Eu tomo como un guiño, xa o comentábamos fora de micrófono, ao básquet galego, que haxa dous equipos e un árbitro tamén. Non sei a túa opinión, Robert, sobre o tema arbitral. Cal é a designación? Bueno, penso igual que Ovidio, non? Eu que non sei o que están a criticar en Lugo porque non leo moito as redes nin as cousas, non? Pero quen critica esto es que de baloncesto sabe moi pouco. Entón, os árbitros pitan, poderán fallar ou poderán errar, poderán acertar, poderán entrar en dinámica. Creo que os arbitraxes este ano están sendo moi bos, en xeral. Non podemos dicir que perdéramos ou que houbera dinámicas negativas con eles. E a estas alturas da vida e da competición, pensar que Cortés, porque é do barrio de Rosales, vai pitar en contra do Breogán, que sabes moi pouquiño desto. Eso está clarísimo. O Bogavante que tal estivo, Ovidio? Ben, oh. Bogavante, moi ben, sempre están ben. Sí. Nesta zona, pois, moitísimo Non se máis. cuida nada, que Bogavantes na Mariña, ahora vai ir a Vitoria al Papo. No invita a nadie, eh. Podía decir, Non hai maneira, máis que invitadísimos. Mis colegas do noso básquet, que xa sei que levamos aí pouco tempo, non hai pouco ningún recorrido, problema. Pero estades máis que invitadísimos. Aí non hai falla. Pois como anfitrión Ovidio deixa o turno primeiro para Leima, faltaría máis que o equipo que ven a este derbi. Parte médico, motivación extra que pide Epi por ser un derbi, a boa onda que ten o Breogán, imos escoitalo e Robert arrancamos xa. En la reunión con los servicios médicos un poco, bueno, pues nos dieron a entender que Ale se podrá incorporar hoy, pero que, bueno, que lleva 4 días seguidos, 5 días en cama y que será difícil que pueda hacer todo el entrenamiento, pero bueno, que por lo menos hará cosas con balón. Y estamos a la espera un poco de Beca, a ver qué tal. Ayer seguía un poco con fiebre y bueno, se supone que por ahora no hay más malas noticias sobre contagios, ¿no? Esperamos que Ingus ya esté recuperado mejor. Y sobre el otro tema, ¿no? Sobre lo de las lesiones musculares, pues esperamos que hoy que Phil pueda hacer parte del entrenamiento con el equipo. Un partido importante, primero porque es un derbi, los derbis, ¿no? Siempre para los aficionados, bueno, pues es un partido más especial. Luego, evidentemente, bueno, pues jugar en el Pazo siempre es muy bonito, primero porque siempre hay un gran ambiente y después porque, bueno, pues es un sitio en el que siempre que voy allí me trata muy bien y me alegra de ver a mucha gente. Y después, bueno, clasificatoriamente, evidentemente somos dos de los equipos que estamos abajo. Nosotros venimos de una racha de resultados no buena. Y ellos vienen con una racha de tres victorias en los últimos seis partidos y sobre todo vienen de hacer un partidazo en Andorra, ¿no? Entonces, bueno, sí que es verdad que estamos un poco en dinámicas distintas, pero bueno, vamos a ver si el tema de ser un derbi, aunque sea fuera de casa, pues bueno, a nosotros nos da una motivación extra. Son distintos un poco, están jugando de distinta manera desde la llegada de Luis. Bueno, están teniendo otro feeling, ¿no? No creo que tengan muchas deficiencias ahora como equipo. Creo que lo que tienen sobre todo es que están en muy buena ola, tienen, no sé si llamarlo virtudes, pero sí que tienen una cosa muy buena y es que están compartiendo muy bien el balón, que se están pasando muy bien el balón, que están cogiendo mucha confianza en su acierto. Entonces, bueno, vamos a ver si nosotros somos capaces un poco de parar esos puntos fuertes en los que ellos se están sintiendo a gusto y sobre todo a ver si somos capaces de si tenemos la capacidad de controlar a algunos de esos jugadores vitales, de que otros jugadores no entren en escena. Quedan muchos amigos y una experiencia, para mí era la primera vez que salía de mi casa, ¿no? Entendiendo Burgos como mi casa, y creo que para mí Breogán fue una, o sea, y la experiencia en el Breo y en Lugo fue una experiencia muy buena. Bueno, por sorte, bueno, parece ser que o virus que vai baixando, no? En verdad, aquí na Coruña, no día a día, nótase que hai moita enfermidade na cidade, de xente que coñeces, no ámbito profesional ou incluso persoal, no? Entón está claro que entrou a enfermedade no vestuario e que custa moito sacala. Pa min a gran dúbida, porque un xogador moi importante será BK Burjanadze, e creo que contra o Breogán necesitamos dun BK ao seu maior esplendor. Vamos a ver como está. Outro día tamén xogara practicamente con febre e xogou ben, xogou 20 minutos, coa súa forma de xogar que ten, coa súa fortaleza e intentando anotar de fóra. Vexo que é un Leyma menos mermado. Agora vamos a ver como está Jakovic, como está Beca. Alex, parece ser que xa está mellor, pero bueno, a posición de terceiro base que sempre é importante ter unha rotación máis, pero non un xogador esencial neste grupo. E logo tamén hai que ter en conta que nos pode ofrecer Phil Scrubb despois de moitas semanas sen poder contar con el. Non xa polo que poida aportar, porque en aspectos estadísticos tampouco ten unha tempada tan impresionable, pero sí que é certo que esa rotación dun xogador de moita experiencia e de que sabe xogar moi ben nese posto de dous, va axudando a subir o balón, en defensa no arco, pois todo é importante nun encontro que dirá o vídeo, pero creo que seguramente se decida polo pequeno detalle, non? Sí, eu esto evidentemente son dous equipos que van moi parellos absolutamente en todo, aí están os números e a súa situación na clasificación, vai ser eso precisamente, os pequenos detalles, quen saiba coidar mellor probablemente, tal e como vimos de escoitar tamén a Eric dicilo, quen saiba coidar mellor as posesións, ter menos perdas, equipos que perden moito balón e efectivamente si tú eres capaz de esas pequenas cousas minimizar os errores teus, tratar de minimizalos, vas ter moitas opcións de gañar o partido. Eu, bueno, Coruña, eu Leyma non tiña dúbidas de que iba a recuperar efectivos, os virus é o que teñen os seus prazos, e si consigues frear o impacto que pode ter o virus no teu entorno, no grupo, pois, bueno, é unha cuestión de tempo. Bueno, vamos a ver de que nos depara o partido. Robert, o tema fichaxes, como está? Fálase pouco deso, moi pouquiño. No, fálase moito. Non, moitas palabras, pero pouco, pero fálase pouco, entendes? Na cidade pouco. Xa hai unha parte importante da cidade. Estamos ao mellor nas peores semanas a nivel do redor do equipo, no? Da Da crítica. Eu acórdome fai un tempo que decíame sempre del Pon, que parecíamos dos Happy Flowers, no? Que aquí non pasaba nada. Pois aquí el Happy Flower acabouse. Xa, reventou, sí, sí. Reventou o Happy Flower. Aquí a xente queixándose de que uns non valen pa nada, outros non sei que, bueno, de sempre, porque non fichan. Entón, en realidade, a verdade é que non dan fichao. Sí que é certo, porque, bueno, falando, isto é información, non é opinión, que estiveron a punto de fichar a un par de opcións que ao final polas cousas de mercado non se puido facer, pero é certo porque eles ademais din que como estamos xa pa xaneiro, febreiro, queren intentar, e ao mellor isto incluso comparto, dis, mira, quedan 3 ou 4 meses de competición, vamos a intentar fichar o xogador o millor que podamos, aunque nos coste moito carto, pero un contrato curto de, pois digamos, 4 meses, canto cobras o mes? Tanto, tanto por catro, bueno, tanto. Queren fichar algo bon, o millor que poidan, porque parece ser que, digamos, cousas de ou xogadores de un nivel medio poderían xa estar fichados, pero eles intentan alguén importante e que poida axudar neste tramo final. Como está o mercado, Ovidio? Sí, bueno, o que está dicindo Robert ahora é o que pasou en Lugo desde que foi, bueno, pouco máis ou menos desde que se empezaron a plantexar cambios, a lesión de Moore e, bueno, facer eses movimentos no xogo interior. Non hai xogadores no mercado, todos os equipos están inmersos no mismo e non hai moitas ligas que superan a Liga ACB en canto a posta económica, non en canto a calidade, competitividade, pero sí no tema da pasta que pagan. Entonces, hai esa fronteira que está marcada aí en febreiro, que é donde todos queren ir a pescar, pero é o de sempre, quenes están pescando primeiro son os de arriba, Euroliga, e o que vai deixando Euroliga o pesca Eurocup e a BCL, e despois, e despois, e despois, e despois, e despois chegan os que chegan. Breogán tuvo a fortuna, ou o acerto, ou como lle queiramos chamar, de facer dúas incorporacións que poden ser de impacto, pero despois xa vemos como os outros equipos están tendo serios problemas, pero porque non hai, non hai. Pero aquí en Coruña mírase moito pa Lugo. <coughs> E agora estas dúas vitorias de Girona tamén veñen precedidas de armar o equipo, Robert, pero de incorporar a Geben, que hubo moitos que preguntaron, a Lugo se lle ofreceu nunha pasta, que é un xogador que está nunha pasta e a ver tamén, quero dicir, e que necesita tempo tamén para Sí, pero mira, ficharon a Busquets, que o quiso fichar o Leyma, e Busquets quiso seguir en Cataluña, que al final é un tres español, cupo, o sea, o Lleida xa fai unhas semanas fichou, intentou reforzarse, o sea, aquí o coruñés ve que o resto dos equipos da nosa liga estaban en unha situación dura e complicada e teñen movimento e fichan. Logo pode salir mellor ou peor. Pero aquí, claro, unha semana, veña, vai, dúas, tres, pero vamos pa catro. Entón aquí hai xente que din, coño, que pasa? O sea, é normal. É como se tes unha goteira na casa, énchate a auga polo teito e di, bueno, vai vir o fontanero mañá, mañá, mañá e mañá, e claro, ao mes xa estás cabreado. Pois isto é un pouco o que pasa en Coruña, dentro de o noso happy flower, que seguiremos sendo así hasta que morramos, claro. <laughs> Ovidio, falando deso de fichaxes e demais, como está Charlie Moore a fichaxe de Ethan Happ? Hai algunha novidade en algunha das dúas cousas? No, a ver, o de Moore, a única novedade que hai, pero isto xa se sabe de hai tempo, o Moore mancouse o 14 de decembro, e as primeiras probas radiolóxicas que lle fixeron, unha resonancia reflectía unha afectación severa do complexo, leo literal, do complexo ligamento capsular medial e lesións parciais noutras estruturas do xeonllo, o que facía prever unha lesión de longa duración. Perderíase toda a temporada. 6 días despois, o 20 de decembro, operaron o traumatólogo do club, Albert Grau, e Rafael Arriaza, que veu desde Coruña e estuvo na operación. E aí pasou o que adoita pasar tamén moitas veces neste tipo de intervencións, que cando entras, ves outra cousa. E o que viron foi que a afectación non era tan grave como se esperaba e, polo tanto, os prazos de recuperación acurtábanse ostensiblemente. Sempre é difícil decir cando, pero se puxo unha ventana de en marzo que podería estar a disposición. Sempre dependendo, evidentemente, de como vaya o proceso de recuperación, porque nin todos son iguais, nin son homoxéneos. Quero dicir, tú podes ter picos de subidas e baixadas e despois ou de ter frenazos. Pero se a recuperación vai normal como ten que ir, pois poderíamos estar nunha ventana de marzo de que estuvera en opción de incorporarse ou de ser útil ao equipo. E ese é o de Mur. E o de Hubb, pois está no sitio no que estaba. Hubb está nun proceso de recuperación e hai acordo con Valencia para a súa cesión co xogador e única e exclusivamente dependendo de como se vaya encontrando. Tamén, evidentemente, non vas a estar esperando por un xogador hasta tal, e menos despois da fichaxe de Egbunu, que o tes aí tamén. Pero bueno, eso, Hubb está en stand-by, en Lugo, e Mur, pois, no que comentei. Fala Egbunu, Luis Casimiro sobre el, sobre que tuvo unha semana longa de adestramentos que lle favoreceu un montón. Tamén fala da dificultade de gañarlle ao equipo do Leyma, que vai dicir si non, e despois tamén que compite moi ben o equipo de Epi. Tiempo para poder recuperar y llegar bien al partido. Entonces, de momento, a falta de un entrenamiento, estamos todos bien para afrontar el partido. Vienen en una mala racha, han perdido mucho, no, ese es el error. Ese es el gran error. Tenemos que venir preparados y sabiendo que va a ser un partido muy difícil. Primero es pensar eso, que vamos a recibir al mejor Coruña, que ha jugado bien a baloncesto, que está jugando bien a baloncesto y que son partidos difíciles. Ese es nuestro, como estemos pensando en otra cosa, nos equivocamos. Sí, ten razón, é o que o equipo de Epi é un equipo que xoga moi rápido, que é capaz de anotar con bastante, moito mellor que Breogán, leva a mellor media de anotación. Bueno, e eu creo que o Breogán de Luis Casimiro estáse parecendo un pouco máis ao Leyma de Epi do que se parecía ao Breogán de Milicic. Bueno, eu creo que Breogán ten que neste derbi refrendar a mellora que se viu en partidos anteriores, tal e como escoitamos a Epi é un equipo que agora move moito mellor o balón, encontra mellores posicións de tiro, move mellor a defensa e que xogadores que hasta ahora non estaban moi acertados estánse encontrando co seu tiro. Isto é algo que sempre insistiu, e escoitamos a Luis aquí, quero dicir, el falando de Hilliard e do desafortunado que estaba nos lanzamentos, decía, Hilliard ten os puntos, Hilliard meteuna sempre, eu non dubidaba de que un tirador acabaría encontrando os puntos. En Andorra os encontrou, ahora que hai que agardar é que isto non ese nivel de efectividade, que eso é imposible, pero sí que teña un nivel de acerto maior ao que tivo en partidos anteriores. E tamén cabe agardar que Grant se asente, este máis asentado dentro da dinámica do equipo e que Egbunu empece a aportar cousas, porque Breogán tiña unha eiva importante, bueno, aínda ten, esperemos que aquí xa sexa menor, unha eiva no seu propio taboleiro canto ao rebote defensivo. Breogán é un equipo que quere correr, pero para poder correr, o primeiro que tes que facer é pechar o teu propio rebote. Para eso necesita e moito a intimidación e o rebote de Egbunu. Eu creo que por aí debería de vir a mellora de Breogán e as opcións de Breogán de gañar este partido. No peche do rebote, o que falamos antes de non perder balóns ou minimizar as perdas de balón e manter esa melloría que se viu no aspecto ofensivo, sobre todo no compartir o balón e encontrar posicións de tiro cómodas para os tiradores. E aí vai ser interesante ver, non sei o que vos parece, ese duelo entre Grant e Taylor, porque eu creo que Casimiro, polo que apuntaba Robert agora, vai tratar de minorar a creación e, sobre todo, o desenrolo propio individual de Brandon Taylor para este partido e a defensa de Dai Dai Grant entendo que vai ter un factor importante. Vamos a ver como é capaz de este rapaz de 23 anos, rookie, debutando nesta competición, de asumir esa responsabilidade sin que se lle vaya das mans. Lembremos as antideportivas que lle pitaron en partidos anteriores, pero bueno, por aí creo que vai pasar, vai ser un emparellamento curioso e interesante a seguir. E logo tamén vai haber unha loita moi bonita no segundo posto de base, non? Eu creo que Mavra, cando se está a ese nivel organizativo de xogo, veo a un Breogán moi efectivo, moi sobrio, e temos que buscar que Djakovic eleve o seu xogo o das primeiras xornadas que vivamos a un Djakovic insistente, defensivo, que podía anotar de tres e tiña a súa oportunidade. Creo que ese ritmo, porque como ben dicía Quintela, nun partido de derbi de tanta pasión, de tanta presión, os erros son os que van a marcar. Entón, os bases, moitos dos erros van polos bases, non? Eu son fan total e absoluto de Mavra. Bueno, do básquet balcánico en xeral, pero declárome admirador dese xogador. Eu nada máis velo primeiro partido como se desenvolve, como leva o balón, como bota mirando, como ten na cabeza absolutamente todo o xogo, a min tenme totalmente fascinado. Creo que é unha incorporación importantísima e creo que moito da mellora do Breogán desde que chegou Casimiro coincide co impacto que está tendo nos partidos Mavra. Eu dicía, bueno, isto é por falar, no? Porque cando falábamos con Belko, boto de menos a Belko. Eu son unha persona que colle cariño á xente, non? Entón eu digo, porque claro, lle dicíamos a Belko, tes que ter un base director. O pobre non tivo base director. Entón, pois a veces pregunto... Non nos quere, non nos quere. Ah, bueno entón non nos quere, no, non nos quere. Eu xa che digo, quero dicir, e yo creo que yo comentábamos, el quería a Sergi Quintela de segundo base do equipo. Quero dicir, el quere xogadores dese perfil. Quero dicir. Pero que me digo que dígome que cando foise Belko e cando entrou Luis, que está claro que Luis é unha persoa con unha experiencia terrible que rapidamente fíxose co goberno, non, da nave, pero este Breogán é moi distinto en plantilla a fai un mes, moi distinto. Ten nada que ver. Sí. Para mí o equipo moi mellorado, entre outras cousas porque ina fundamental, bueno, no base podes ter sobre todo porque se che cae Charlie Moore, que é o sustento, é o piar sobre o que tú erixiche un edificio, non? Entonces eso é tremendo. Pero eu creo que o maior erro que hubo na planificación foi no posto do 5 Veljko quería a Sakho de primeiro center e eu creo que aí foi unha eiva importante e eu creo que as incorporacións que houbo no equipo déronlle un cambio total e absoluto. Esto está claro. E creo está por ver aínda o do 5, porque tampouco Egbunu claro. tuvo unhas actuaciones, pois bueno, pasan Sí. No, te estaba a dicir que a min gústame máis a proposta do Breogán. A min Taylor gústame moito. Taylor cando ten o día e che fai 20-10, 20 puntos, 10 asistencias, é cando Leyma gaña. Pero hai moita responsabilidade enriba dun xogador somente, non? Entón a min o feito de que Moore se haxa lesionado, e isto é unha mágoa indudablemente, eu creo máis nunha configuración de equipo máis coral, o sea, que haxa máis efectivos que poidan depositar a responsabilidade. Por eso, pa min, o Leyma está extremadamente enriba, a súa sorte enriba de tres ou catro xogadores como moito. Entón, claro, cando eso o rival o sabe, non? Entón, Sí, esto está claro o Breogán é moito máis coral e Leyma é moito máis solista. Entonces, si encima dese Leyma solista que dibuixache, que planificache na pretemporada con cinco solistas, se che caeron dous que non tes sustituto, que son Lima e Figueroa. Entonces quédanche outros tres solistas o que un estuvo semanas fora do equipo. E ahora os outros dous, pois bueno, e evidentemente tes unha dependencia aí maior que de un Breogán actual que ahora mira, Nakic leva partidos máis ou menos desaparecido e o equipo sigue gañando. É que hai outra cousa, Ovidio. O Breogán empeza a gañar nas rotacións. Quero dicir, os puntos de banquillo son máis que o do equipo contrario. Olliño o tema, que eso non pasaba fai moito tempo. Sí, eso é incidir, é a demostración palmaria do que estamos falando. O Breogán, quero dicir, hai aparicións estelares e despois hai desos mismos desaparecen a semana seguinte, pero outros aparecen, e eso é trascendente nun equipo, é moito máis trascendente, e eso se lle pode esperar a equipos da zona alta. Pero, o sea, un Real Madrid, un Barcelona, un Unicaja, quero dicir, aí saques o que saques, un Valencia, eso fluye absolutamente todo. Eso difícil é telo en equipos de máis abaixo, quero dicir, donde o máis normal pode ser o que lle pasa en Leyma e o anormal, digamos, pode ser o que pasa en Breogán, que che aparezca Atic un día e che faga 14 puntos e despois se pegue catro partidos facendo cero, pero que aparezca Aranitovic e que che faga outros 13, Hilliard que se vaya a 20 e pico, sabes? Quero dicir, esto é máis difícil en este tipo de equipos, por eso, bueno, eu creo que aí tamén está, como ben apuntabas, José, unha das chaves, pero non só deste partido, sino de todos os que xogan o Breogán. Breogán, si é capaz de meter en dinámica a todo o equipo e, pues, bueno, pues tú tes moita capacidade de anotación desde o banco e desde o inicio, claro. Sí, xa para rematar, porque, Roberto, perdona, que se nos vai o tempo por completo, os atrevedes xa para rematar co nombre do MVP do partido? Hostia. É moi complicado, xa o sei. Hoxe non hai paella, ahora pero vamos ao MVP. Como a paella non a xogamos, porque con Quintela quedamos en que é unha paella pa todos, entón imos ahora co MVP e xa rematamos. A ver, se gaña o Leyma, o MVP vai ser Taylor. Ese é máis fácil. E no Breogán, Eu me vou tirar un triple. No, deixa, espera o vídeo, deixa que se molle. E no Breogán, se gana Breogán, quen? Home, que se molle un pouco, Robert. Bueno, sería Hilliard seguramente. Eu sempre digo, e perdoa, porque a min, claro, a prensa de Coruña chámame, no, pa previa e tal, eu pa darlles alimento dígolle, se xogamos como contra o Valencia, gañamos. Se xogamos como contra o Baskonia, perdemos. Esa é boa. O vídeo va. Mira, eu coincido no Leyma. Eu creo que é o termómetro do equipo e aí non nos vamos a engañar. Si Taylor está... Si gaña Leyma, Taylor vai ser, sin lugar a dúbidas, salvo que aparezca unha irrupción estelar de Trey Thompkins metendo 30 e pico puntos. Pero bueno, o normal sería que fora Taylor. No Breogán, vou tirar un triple. Vai ser Grant o xogador, porque vai conseguir minimizar o impacto de Taylor e, bueno, tamén aportará os seus puntos, rebotes, bueno, un pouco na súa liña. É a miña aposta. Pois deixámoslo aí, que haxa moita deportividade, que haxa un gran partido. A semana que vén vémonos e vémonos con Moncho Fernández. Que teñades boa fin de semana. Boa fin de semana. Continuamos nesta previa do partido Río Breogán Leyma Coruña cunha pantalla fermosa con todo o que contén dentro, non? A Hermandade de Peñas, tres peñas do Río Breogán, tres peñas do Leyma Coruña. Un auténtico placer, Pablo Alonso de Nordés Naranja. Que tal? Boa noite, como estás? Que tal? Boa noite. Gracias por a invitación. Por Deus. O segundo Pablo, Pablo de Tsunami Naranja. Moi boa noitiña, como estás? Moi ben, moitas gracias por invitarnos. E Marc da Peña Espíritu 23. Moi boas, moi boa noite, Marc. Moi buenas, que tal? Por parte do Breogán, isto parece un combate de boxeo, pero non o é. Temos a David da Peña Breoñáns. Moi boas, David. Hola, moi boas a todos. Alex, moi boas, da Peña Embreogados. Como estás, Alex? Hola, moi boa tarde. Boa noitiña, Alberte, un placer verte con nós. Moi boas. Moi boa noitiña. Edula, da Peña Breogán. Que tal? Boas noites, ben. Pois non vamos a esperar máis. O programa xa sabedes que pa toda Galicia imos a comenzar xa. Última xornada, derrota do Leyma, vitoria do Breogán, todo pode cambiar. Eso está claro. Como están os aires, Pablo Alonso, como están os aires por Coruña? Además de mollaos polo Atlántico, como están? Bueno, non chegamos no mellor momento anímico, non? Levamos varias derrotas seguidas e despois da derrota desta semana no partido que se xogou en Vitoria, derrota abultadísima, pois, bueno, non está o Leyma e a afición do Leyma no mellor momento, pero bueno, creo que temos que ter claro, no, cal é o obxectivo do club esta temporada. Temos que ter claro tamén a situación na que estamos, que entre o tema das lesións, encima o virus que afecta a plantilla durante deste Nadal, pois o equipo non está no mellor momento físico e, bueno, eso notouse especialmente outro día en Vitoria contra Baskonia, que literalmente pois sacaron equipo da cancha, pero, bueno, ao final chegamos este domingo, un derbi sempre, bueno, pues creo que activa a todo o mundo. Esperamos tamén dende a afección que os xogadores salgan moi activados e brinden un partido por lo menos con o mismo nivel de intensidade que foi no último partido en casa contra Valencia, onde os xogadores realmente fixeron un gran partido, pero bueno, non se pudo gañar, pero competiuse moi ben, non? Entón é o que esperamos para o partido do domingo en Lugo. Cobas, no teu caso, que é o que esperas no Pazo Universitario? Bueno, seguramente botemos en falta, sobre todo, creo eu, todos os xogadores que non están, porque xusto no momento no que se lesionan era cando tiñamos máis equilibrio no equipo, e daquela hora o que está facendo Epi un pouco é tapar as carencias que temos, sobre todo abaixo, para pechar o rebote daquela. Somos unha coladera á hora de cerrar o tiro de tres, non? E cando están acertados os equipos contrarios, pois fúndennos. Non sei si a actitude vai a ser como a do Valencia, pero eso é o que esperamos todos, non? Porque hasta o de agora todos os partidos que xogamos coa xente da nosa liga, por así decilo, foron partidos onde o equipo se esforzou bastante. Imos xogar equipo contrario. David, como ves o equipo de Leyma para o partido no Pazo Universitario? Bueno, pois aí escoito falar moito do estado anímico e, bueno, entendo que situacións como son as lesións e como son resultados como que tiveron ahora recientemente, pois poden chegar a afectar, non? Pero realmente o que ten todo o que temos todos os equipos da ACB son profesionais que están afeitos a estas vicisitudes, igual que nos pasou a nós en Zaragoza, e despois do Zaragoza veu un bo partido. Eu penso que principalmente o que vexo de Coruña ou a maior problemática que lles vexo vai ser para min o estado físico e polo que mencionaba Pablo antes, non? Xa non só bueno, polo desfonde do outro día contra Valencia, ese esforzo do que falaba Epi, non? Ese sobreesforzo que se sumou pois, ao partido desta semana, sobre todo a esa xente que ten, pois, bueno, que lle afectou esa infección vírica, non? Que, joder, que costa moito ás veces recuperar o corpo, non? Desas circunstancias. Así que penso que ánimo non lle vai faltar, o derbi vai axudar a que todos os profesionais estean aí a tope, non? De todos os xogadores, pero a ver como responde o corpo, non? Eso para min é o principal lastre que teñen en Coruña. Mar, o Leite Río Breogán? Yo creo que nese sentido vai ser un partido moi importante para os dous, porque un derbi non deixa de ser un derbi, senón que só hai que pensar no Obradoiro ano pasado. Só gañou esos dous partidos e pasou 3 meses sen gañar un partido despois ata o seguinte derbi. Creo que nese sentido, o que comentaban os meus compañeiros, é xusto eso, non? O problema das baixas e do virus. Evidentemente, penso que tamén o Breogán conseguiu reforzarse estos días bastante ben. Parece que as cousas están empezando a salir. A boa dinámica de Casimiro tamén penso que tamén é un factor importante. Traer 3 de 6 creo que é, sí. Paréceme moi bo resultado. Intentar despegarse un pouquiño desa zona baixa, pois a verdade é que sí que pode ser dous dinámicas diferentes, pero é o que digo, non? Ao final o derbi é o derbi para os dous, moitas veces pode marcar diferenzas. Alberto, un pabillón que va a estar totalmente cheo, unha festa, no, do básquet galego. Sen lugar a dúbida, vai a estar cheo e oxalá tiveramos sitio para coller a uns cantos máis, sobre todo da xente de Coruña, que me consta que quedou moita sen poder vir, pero é a limitación que temos, o tema do aforo. En canto ao que hai antes e despois nos partidos, as previas, os pospartidos, Dula, creo que hai algunha cousiña para despois do partido, non? De hermandad, que algo moi bonito que estos anos atrás non pudo ser, pero de hermandad entre dos clubes galegos, non? Sí, o que non temos claro é aínda onde, por tema de logística, que, bueno, a hora do partido é bastante nefasta pa bueno, poder facer tanto unha previa como un postpartido, pero está claro que, bueno, todas as aficións son ben recibidas en Lugo e non vai ser menos que a de Coruña. Alex, en máis dunha ocasión ti estivestes queixándote do horario, tanto no partido a celebrar en Lugo como posteriormente no mes de marzo en Coruña. Sigues mantendo a mesma postura? Sí, dende logo, porque precisamente estamos vendo agora mesmo que ao horario do partido dificulta tanto crear unha previa bonita antes do encontro, porque non dá tempo, nin tampouco despois do partido dá moito tempo, porque ao final o partido pois acaba cerca das 2:30, entre que saes non saes de unha cousa e outra, xa non dá tempo outra cousa, a verdad. Sería o peor horario posible que poda haber para un partido como este, como un derbi, e encima poñen os dous derbis o mesmo horario ás 12:30 da mañá o domingo, cal. A verdade é que nese sentido Movistar non nos fixo un favor ningún, non? Normalmente nas previas que facemos aquí en Lugo da xornada facemos algo especial, que é unha porra. Neste caso a porra vai estar un pouco adulterada porque imos dicir o xugador de cada equipo que vai estar mellor, os xugadores tanto de Leyma como de Breogán. Empezamos por Alonso, Pablo Alonso. Pois en Breogán eu creo que, bueno, vou decir que repite Hilliard, que parece que entrou digamos, en ese estado de forma que desde principio creo que todos contábamos que iba a ter. Por a parte do Leyma, pois, bueno, por a traxectoria que leva todo o ano, pois creo que Brandon Taylor pode ser o xogador máis destacado. Eu dicirche, Pablo, igual que o resto, que a xente isto non o toma baladí, eh? Despois van detrás nosa co tema dos resultados. Verdad, David? Que fixo unha vez pleno. Sí, bueno, eu son máquina, vos non sabedes, pero uf, eu son un hacha nesto de atinar. Logo no resto da vida son un desastre. Pois o teu turno, David, veña. Pois a verdade é que pisoume antes Pablo, que era ese texto que estaba pensando e digo que no diga, pois dixo. Bueno, pois nada, eu por variar un pouco, e saíndome un pouco do habitual, e vendo que ten unha continuidade bastante boa ultimamente, vou decir que vaise marcar un bo partido de anotación Aranitovic, pero por variar, que se non diría Hilliard pa que teña algo de continuidade. E logo, como nunha destas historias de equipos e de managers teño a Lundqvist, pois non sei se vai xogar ou ollá que sí, pois vouno poñer, tamén vaise lucir. Alberto, teu turno neste partido que non o dixemos, porque todo o mundo xa o sabe. Histórico, o primeiro que hai en ACB entre ambos clubes, xa o sabemos todos. Alberto, o teu turno. Pois eu tamén iba a dicir a Hilliard, pero ben, para variar, vou dicir a Toni Nakic, que o vin así un pouquiño máis frouxo, a ver si aquí é capaz de dar a de cal ou a de area, nunca sei cal é a boa. Por parte de Coruña voume quedar con Huskic. Cobas. Pois a mí machacáronme todo por todos os lados. Bueno, pois para variar, pois collerei a Barrueta por parte do Básquet Coruña, e por parte do Breogán vou coller a Atic. E no teu caso, Dula? Pois eu vou ir co novo pívot, con Emuno, que fixo moi bon partido a última vez aquí na casa. Paréceme moi intenso. Por parte de Coruña con Taylor. Marc. No meu caso, creo que por parte do Breogán Sí que vou repetir e vou dicir Hilliard, aínda teño na memoria o triple dende o medio campo na Copa Galicia que rompeu completamente o partido. Entón, ogallá que non se repita, por favor, polos nosos intereses. Logo en nós, se por un tema de corazón diría que Aleix Font, pero penso que tamén vai ter un bo partido porque teño constancia de que é moi importante para el a beca. Alex. Pois mira, hai uns xogadores de cada equipo que penso que van a ser os que nunca fallan, por así decirlo, como son o base de Coruña, Taylor, por parte do Breogán Mabra e Aaron Nitobe, eu penso que van a estar ben. Pero vouche dar os que para min son os xogadores clave. Por unha parte en Coruña penso que se estes dous xogadores fan un bo partido, teñen moitas máis opcións de gañar, como son Barrueta e Thompkins. E pola parte do Breogán, se Nakic e Sakho fan un partido bon, o Breogán vai estar moito máis cerca da victoria. Entonces, quédome con esas parellas de xogadores en canto a que se eses están ben, os seus equipos van a ir ben. Só a comentar, se en vez de un xa colle máis. Isto é así. Pois, tío, Esto é así, é que esto é así. Eso é un 0,5, eh? A hora de acertar é 0,5. Claro, que Hai que ponderalo á baixa. Joder. Pablo, canta xente viaxe a Lugo? En total, Bueno, máis ou menos. Non creo que moita máis de 140 ou 150 personas porque, bueno, sorteáronse entre afección unas 80 entradas máis 20 para colectivos e despois sabemos que hai xente que colleu as entradas directamente a través da web de Breogán, pero non había moita disponibilidade porque, bueno, xa sabemos que o Pazo está sempre con un gran nivel de ocupación, entón eu calculo que esas 100 fixo que tiñan as entradas reservadas máis 20, 30, 40 que hayan podido comprar a entrada a través da web, pero non había viabilidade de que foran máis xente de Coruña. E vou cun atraco rápido. Mar, algunha canción especial que teñades vos e que apetezca pa poder seguila desde aquí? Home, pois se está enchufado, obviamente, a de Jakovics. Free From Desire ten que sonar 100%. Esa a mí personalmente gústame moito e as veces que vou a Pazos dame igual quen xogue o Breogán contra quen sea, que eu levántome e bailo. Esa se pode estar, vamos, fagos a ola, eh. Cobas, traeréis algún pom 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 ou no? Bueno, Sí. non sei si este ano, bueno, non sei si nos deixarán, bueno, irán cos bombos, supoño que Marc e os de Espíritu 23, porque este ano nos non estamos tocando o bombo, pero si os deixan pasar seguramente faremos o Everybody Let's Go, que é unha canción que facemos pa defender, que empeza sempre pois facendo uns ritmos que se siguen coas palmas, e remata con un ritmo seguido. Sí, Pero aquí, teño, sí, unha clase de Bueno, música Pablo, como perfecta. vedes, é un profesional. Falta Pero todo literatura. De clave de sol e tal. Todo é literatura, pero a práctica, Mar, A práctica vén sendo, Cobas, Pablo. Everybody Let's Vale, Go. Let's go. Two go. Two go. Three go. Three go. Defense. Defense. No, pero ademais, aínda deso, sí, podemos confirmar que en principio as xestións oportunas para que haxa bombos en Lugo foron feitas, falouse coa xente que se tiña que falar de seguridade e demais, o sea que en principio, salvo cousa rara, polo menos vai haber algo de música tamén pola nosa parte. Pola parte do Breogán, que va haber algo, non? Bueno, Pregunta. iba a dicir que quería ampliar un pouco esa información que comentaba agora Marc, non? Que Sí. había un acordo entre clubes, pois eso, para que se puidera, a lo menos tanto neste partido como no de volta, meter un tambor, un bombo, catro bandeiras e unha pancarta, non? Así que Correcto. Está ben decir que hubo acordo nese sentido e colaboración, que eso penso que é importante para o ambiente do partido. Moi importante nun estado de hermandad como este, total, que dá un gustazo tremendo. E no Breogán, que é moita literatura, pero temos algunha canción, algunha cousa pa agasallar a xente de distintas zonas de Galicia ou non temos nada? O silencio sepulcral, eu non sei, Pablo, se escoitaches algo, Mar, se escoitaches algo, eu por parte do Breogán non escoitei nada. Debe ser unhas peñas moi silenciosas que no Pazo poñen un CD de música ou algo así, non sei. Mira, eu acórdome, pois no ano, eu creo que foi no 2014 ou 2015, que coincidíamos en LEB Ouro os dous. Eu foi o primeiro ano que fun socio todo o ano, e cheguei alí coa filla, era contra o Breogán, e equivoqueime e metíme na grada contraria. Estábamos alí os tres, as dúas nenas deberían ter 8 ou 10 anos, unha cousa así, e estábamos os tres e ao medio todo o Breogán, porque claro, viña Lugo enteiro, nós éramos pois os que éramos, seríamos 1500, unha cousa así, e a outra parte do pabellón, os outros 2000 eran todos de Lugo. E unha canción non tiña, tiñan varias, eh? Sí, pero así non se que escoita nos nada. están mentindo, Sí. eh? Bueno, non sabedes que deixamos de facer Claro. cánticos online por cuestións de bruxería, meigas e demais. Sí. Así que por eso nos están chinchando. Non escoitaredes Pero moito por estas aquí. cousas ten que falarse antes porque senón nos que agora xa o carallo No, todo. no, Pero no, nos unha estamos trampa aí, eh. Bueno, A ver. o problema dos cánticos e os allos é en Lugo. Sí. Sí. No, nós tamén temos algún que non podemos facer. Ah, no, claro, claro. Sí. Está prohibido, Hai algún sí. que era prohibido. Sí, pero bueno. Pois con este bon rollo e cos mellores desexos para este domingo a nivel deportivo, a nivel humano e sobre todo de postpartido, dou as gracias a Alberte de Fogar de Breogán, a Pablo Alonso de Nordés Naranja, a Pablo Cobas de Tsunami Naranja, David de Ojea de Peña Breoñáns, Alejandro Cedrón, un placer aunque no cantes, da Peña Breogados, a Mar de Espíritu 23, Dula, da Peña Breogán, moita sorte, po partido de volta temos que estar todos outra vez a ver se cantamos algo pa ese día. Gracias por estar en o noso básquet, Venga. unha aperta pa todos. Moitas grazas. Vémonos no Muchas domingo. gracias. Venga. Chao, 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 hasta el domingo. Rematamos o programa co bloque de básquet feminino. A noticia por excelencia no día de hoxe é o partido celebrado onte. Sí, moitas lembranzas do Ar Ferrol, moitas lembranzas. Partido celebrado onte na Malata contra o de, a ver se me sale ben, DVTK húngaro. DVTK húngaro. Do Baxi Ferrol. O protagonista que está levando o equipo en volandas a cousas que nunca se chegou, Elino López está connosco. Hola Susana, boas noites. Hola, buenas noches. O noso protagonista, Lino, que tal? Como estás? Enhoraboa, parabéns. Muchas gracias. Un saludo. Un partido moi loitado, non? O sea, primer cuarto, 24-11 a favor voso, logo hubo aí un tema complicado por, bueno, por moitas cousas, 11-29 no segundo, no descanso ibais 35-40 e a partir de aí o Baxi volveu ao seu sitio, 23-16 e para rematar un 20-17 que dá un máis 5 para vós. O partido un pouco resúmese quizás neso, non? As rotacións dun equipo e de outro que son un pouco distintas. Bueno, sí, evidentemente, pues ellas tienen una plantilla muy larga, con jugadoras de primer nivel, Euroliga, muy físicas, y bueno, nosotros tuvimos jugadoras que tuvieron que jugar muchos minutos. Yo no recuerdo partido en el que una jugadora mía jugase 40 minutos como tuvo que jugar ayer Yuri Pospisilova, ¿no? Pero la baja de nuestra americana Moira y de Blanca Millán, pues nos dejaban con 8 jugadoras, con una rotación muy corta y aún así el equipo, bueno, pues ha hecho un partido increíble, ¿no? Yo creo que la clave, teníamos muy claro que teníamos que intentar hacer un buen balance defensivo, parar su contraataque, su transición, y en el segundo tiempo, en el segundo cuarto, no fuimos capaces, ¿no? Nos anotan 16 puntos rápidos, eso provoca que tengamos que ir detrás siempre y que nos anoten, pues, bueno, esos 16 puntos rápidos que fue importante. Yo creo que en la defensa de estático estuvimos muy bien y fue el momento en que ellos dan la vuelta al partido y son capaces de ponerse por delante, ¿no? Pero como bien dices, en la segunda parte, pues otra vez pudimos ajustar eso, no nos anotaron tan fácil en transición, contraataque y ponernos ahí otra vez delante en el marcador. Me refería en tema rotaciones porque había bajas en el equipo ferrolano, claro, me refería a eso. Sí. No otro motivo era eso. Y la vuelta el jueves que viene. Entiendo que con mucha ilusión, porque qué caray, habéis ganado 3 de los 4 cuartos. Sí, mucha ilusión, evidentemente. Lo que se vivió ayer en la Malata fue impresionante, el ambiente que se creó y el equipo está muy ilusionado. Evidentemente yo sé que las jugadoras lo van a dar todo, sabemos que es una pista muy difícil donde el pabellón se llena, donde hay mucha presión, ellas tienen la experiencia de competición europea, de Euroliga, pero tengo claro que vamos a dar el máximo. Para ir concluyendo por mi parte, capítulo aparte, si te parece, un club está confeccionado por muchos equipos, ya lo sé, y los equipos por jugadoras, pero en concreto creo que debemos de reseñar el trabajo de Ángela Mataix por encima de cualquier otra, ¿no? 32 puntos, 11 de 14 en tiros, 6 rebotes, 4 asistencias, 38 de valoración. Sí, ha sido increíble. Es la capitana del equipo. Fichó en nuestro club viniendo de Liga Challenge, cuando el equipo de Murcia no apostó por ella, ascendiendo y se quedó sin equipo. Ella pensaba quedarse incluso allí a estudiar, que estudió farmacia, y hablando con ella pues conseguimos convencerla de que se viniese para Ferrol a Liga Challenge, ascenso el año pasado en Liga 1, y este año yo creo que ya es la consolidación como una de las grandes bases de la liga, ¿no? De hecho, la llamada para la selección absoluta, y ayer en un partido de playoff contra un equipo de Euroliga, ser capaz de hacer esos números, pues bueno, pues es impresionante, ¿no? Pero no solo eso, sino su actitud, ¿no? Ella es la primera en presionar el balón, es la primera en defender, en animar a todas las jugadoras del equipo. Hay veces que no te salen las cosas o que no estás acertada, pero siempre cuentas con ella porque bueno, es la que marca la línea defensiva del equipo. Susana, desde tu experiencia, ahora el tema es ir a jugar a Badalona, de Badalona a Hungría, 3 horas hasta llegar a la ciudad en la que juegan. Tremendo, ¿no? Yo creo que sí. A ver, es tremendo, pero yo, como por mi experiencia también como jugadora, en estos momentos el cansancio no existe. Yo creo que hay tanta adrenalina y hay tanta ilusión y tanta fuerza interior en todas las jugadoras, en todo el cuerpo técnico, en toda la afición, que el cansancio vendrá después. O sea, yo creo que lo malo lo tendrán en el partido siguiente a estos dos, porque el cansancio en estos dos partidos no va a existir, y sobre todo en el de Hungría. Yo creo que yo tengo plena confianza y creo que van a ser capaces. Y respecto al partido de Ángela Mataix, bueno, yo creo que es impresionante también, como tú dices, Lino, que en un partido de Eurocup ser capaz de hacer estos números dice muchísimo a su favor. Se lo están poniendo muy difícil a Miguel Méndez todas las bases de España, porque mira que tenemos buenas bases, porque Claudia Soriano lo está haciendo también muy bien en Lugo, o sea que lo va a tener complicado, pero Ángela se está haciendo un sitio en el baloncesto español, pero un sitio muy, muy importante. Sí, sin duda, ¿no? Además, lo digo siempre, es una jugadora muy entrenable, una profesional, cada día, ni una mala cara cuando le corriges, cuando bueno, le enseñas el vídeo postpartido de sus errores, de lo que tiene que mejorar, siempre positiva, y eso muchas veces es difícil de encontrar, ¿no? Entonces, yo siempre lo digo. Es que, a ver, tú puedes entrenar a una jugadora, puede ser tácticamente muy buena, técnicamente muy buena, pero como no tenga el complemento del carácter, del buen carácter de equipo, del buen carácter de querer aprender, todas estas virtudes no llegan a, o sea, sí puede ser una jugadora que pueda hacer muchos puntos, que pueda, pero no llegan a ser unas jugadoras realmente importantes. Yo creo que una jugadora, aparte de lo que pueda hacer física y tácticamente en un partido, mentalmente para todo es importantísimo, para vestuario, para de cara al cuerpo técnico, a sus compañeras. Yo creo que es muy importante, y por lo que decís de Ángela, todas esas virtudes las tiene también, o sea que yo creo que es seguro que va a triunfar. Seguro. Una de nuestras palabras es humildad y trabajo, y ella bueno, es la persona idónea para representar ese lema que tenemos en el equipo, ¿no? Y sin duda pues Susana sabe de lo que está hablando. En primera persona, Le damos la enhorabuena desde aquí, sí. Sí, a ver, yo me encontré con muchas jugadoras como compañeras y entrenando y por eso estoy convencidísima de eso, o sea, que una jugadora no es solo lo que haga en la pista física y tácticamente, es muy importante el carácter y la manera de comportarse con tus compañeras, con tus entrenadores, con los contrarios, o sea, es importantísimo. Totalmente. Lino, esta competición, de algún modo arregla, soluciona el varapalo de no haber entrado en la Copa? Bueno, no creo que sea un varapalo, evidentemente es un premio inmenso jugar la Copa, porque yo creo que cuando preguntas a todos los equipos sueñan con jugar la Copa, ¿no? Y evidentemente es un premio muy grande. Pero tenemos que ser conscientes que nuestro objetivo es consolidar al equipo e intentar seguir en la Liga Femenina 1. Y vemos la dificultad que tiene cada partido, cómo está la clasificación, con 5 equipos con 4 victorias. La verdad que estoy muy contento porque jugando Eurocup, en la dureza que eso conlleva, viajes, desgaste, ahora con alguna baja en la plantilla, ser capaces de tener 7 victorias en la primera vuelta, bueno, no lo hubiésemos pensado en pretemporada, estar a estas alturas en ese nivel. Evidentemente que todo el mundo quiere jugar la Copa, sí, pero al final también ves los equipos que se han clasificado para la Copa y dices, eso no está al alcance de muchos, ¿no? Lino, pregunta de outra maneira, priorizasteis competición europea sobre la Copa? No. En gestión. No sí que es cierto que, por ejemplo, el año pasado, si tú ibas perdiendo de 15 contra Avenida, pues tú querías perder de 10. Y a lo mejor ahora, pues si vas perdiendo de 15 y sabes que tienes partido el miércoles, dices, claro, bueno, no me importa tanto esto, voy a hacer una rotación más larga y, bueno, no piensas tanto a lo mejor en la diferencia de puntos, porque piensas a lo mejor que el miércoles tienes otro partido y haces una rotación a lo mejor de jugadoras con muchos minutos, pues más larga, ¿no? El año pasado no era así, tú daba igual el partido como fuese, que tú intentabas pues tener a las jugadoras que creías en ese momento que podían, bueno, pues darle la vuelta al partido o tener un marcador adverso más corto, ¿no? De hecho, el año pasado nos metemos en la Copa por el basquetaveras positivo, ¿no? Pero en lo que respecta a priorizar, no, yo afronto cada partido como el más importante para nosotros. ¿Sabes? Lo preparo igual, sin pensar en si es Avenida o si es el Juventud esta semana. Lo preparo con las mismas ganas y con la misma ilusión de querer ganar ese partido. Y para acabar con el tema europeo, Susana, un equipo que sempre o estoy comentando, ¿no? Nacional. Ángela Matais, Gala Mestres, Alba Sánchez, el caso de Noa, el caso de Blanca Millán. Yo creo que es un ejemplo a seguir, ¿no? Yo creo que sí, es importantísimo, porque hay pocos equipos hay que tengan, yo creo que muy poquitos equipos de Liga Femenina tienen tantas nacionales como vosotros, y que estéis haciéndolo bien en Liga y en Eurocup dice mucho del club, de los entrenadores y de las propias jugadoras. Yo creo que es muy importante. No sé qué piensas tú, Lino. Sí, evidentemente hay que conseguir, yo intento fichar buenas personas, lo que hablábamos antes, que sean trabajadoras, que sean entrenables, eso es primordial, ¿no? Y después, siempre que sean nacionales, pues yo creo que les da pues unos vínculos mayores, bueno, identificación con la ciudad, con los niños, participan más en el club. Pero también tengo que decir que hemos tenido jugadoras, como en este caso, por ejemplo, Yuli Pospisilova, que parece que nació aquí en Ferrol. Otras americanas como Jenna Allen, bueno, eran un emblema para el club. Cuando se lesionó, pues veías a todo el pabellón llorando porque se sentía muy identificado y sí que es cierto que lo sentimos como parte del club. Entonces, bueno, yo creo que también, evidentemente, es más fácil con las nacionales, por lo que hablábamos, pero sí que es cierto que es importante que la jugadora que venga, da igual la nacionalidad, que se sienta identificada con el club, que no pase por el club, como digo yo. Hay muchas jugadoras que pasan por el baloncesto, Yo he tenido compañeros que ya no me acuerdo ni el nombre y otros que a lo mejor ese año descendimos, pero sí que hicieron vínculos con los jugadores, con la ciudad, y eso para mí también es muy importante, claro. Es más fácil crear esos vínculos si la mayoría son nacionales, porque te arrastran, ¿sabes? O sea, el tener el grupo que tenéis vosotros de jugadoras nacionales, a las extranjeras las arrastra, porque aunque también ellas consigan crear ese vínculo, no cabe duda que el vínculo que ya tienen las nacionales les ayuda mucho a... Si son extranjeras, cada una va por su lado, aunque sí que sientan a lo mejor el club, no es lo mismo que en vuestro caso. Sí, sin duda. Por ejemplo, que Ángela Matais y que Gala Mestre siguiesen, Yuri Pospisilova, que es un ejemplo también, pues ha hecho que las 8 jugadoras restantes, ahora 7, pues bueno, se hayan sentido a gusto, que, bueno, que entiendan cómo funciona el club, el cuerpo técnico, y eso al final, pues evidentemente es clave. Y el tema de renovaciones, ¿cuándo se empieza a trabajar? Ah, yo, como el año pasado. El año pasado quise renovar a toda la plantilla y no fue posible, pues imagínate. O sea, bueno, sabemos que también hay que verlo como un éxito del club, del cuerpo técnico, formar jugadoras, ¿no? Muchas veces pues no puedes conseguir que se queden o que renueven porque tienen proyectos mejores o proyectos con más ambición, evidentemente con un presupuesto económico mejor, mejores ofertas. Y hay que verlo también como un éxito, ¿no? Coger una jugadora que, claro, como pasó el año pasado con Soriano, con Jess, con, bueno, jugadoras que Rachel Howard, que estaban en Liga Challenge, ¿sí? Las fichas y acaban en proyectos, ¿no? con ofertas económicas mejores. Bueno, pues es como el caso de Ángela Matais, ¿no? Pues una jugadora que en Liga Challenge y que ojalá pues acabe en un proyecto de Euroliga y, bueno, pues tienes que sentirte orgulloso de eso. Que por mí la renovaría de por vida, seguramente. Que acabe, Lino, que acabe en 2 años, que acabe en Euroliga en 2 años. El año que viene no hace falta que acabe en Euroliga. Pues, ojalá nosotros fuésemos un club que pudiésemos crecer y que, bueno, aprovechando el crecimiento de las jugadoras, pues que tú pudieses dar pasos pero evidentemente somos conscientes, ¿no?, lo que hablaba antes, de que para nosotros salvarnos y conseguir la permanencia en Liga Femenina Endesa es un éxito, ¿no? Yo siempre escuchaba al Obradoiro con Moncho, que cada año decía, este es nuestro título, pues para nosotros este es nuestro título. Evidentemente estamos viviendo un sueño de Eurocup, el año pasado vimos el sueño de Copa y Playoff, pero para nosotros el título real es conseguir la permanencia en la Liga Endesa. Susana, aprovechando que está Lino con nosotros, hablemos un poquito del partido contra Juventud, si te parece. Sí, hombre, a ver, no es un partido fácil porque a pesar de ser un equipo recién ascendido, está haciéndolo muy bien, en casa lo está haciendo muy bien, tienen esta jugadora Coulibaly que ahí en el medio de la zona es como un muro. Entonces, bueno, ¿cómo afrontáis este partido, Lino? Bueno, aquí, bueno, ellos consiguieron la victoria, además, de una forma fácil, sencilla. Es un equipo muy físico, ¿no? Como decías, en realidad no son un equipo de Liga Challenge, pues mantienen a tres jugadoras del ascenso y han fichado jugadoras totalmente contrastadas en la liga e incluso en Europa, ¿no? Como decías, Coulibaly es una jugadora con mucha experiencia en liga femenina, que es MVP de la liga, que bueno, marca las diferencias en el juego interior, pero la pívot suplente, en teoría, Geldo, viene de jugar Euroliga con Zaragoza, sí, Ana Cruz, todos la conocemos, Ramet de unas Olimpiadas con Bélgica, siendo internacional, Caterina Cegla, una jugadora que ficharon después exterior, también es internacional, Dembélé igual, o sea, estamos hablando de un equipo que está hecho para estar en los puestos altos de la clasificación, aunque sea recién ascendido, ¿no? Y con una infraestructura, evidentemente, de ACB, que eso ayuda. Marca las diferencias, ¿no? Uno de los fichajes de Juventud ha sido Joan Fuster, nuestro preparador físico el año pasado. Y hablas con él y bueno, la infraestructura que tienen allí es de ensueño, ¿no? Es imposible que equipos como el nuestro puedan tener esos medios para un primer equipo de liga femenina. Es una envidia sana, Cuando hablo con él, pero te das cuenta de la diferencia de proyectos, de presupuestos y de todo. Aún así, evidentemente, nosotros vamos a intentar hacer nuestro partido, intentar primero recuperar a las jugadoras hoy, que tienen sesión de baño, masaje, hielo y de todo, Sí. y después, evidentemente, afrontar ese partido para intentar ganarlo, intentar competir. De hecho, ahora mismo en la clasificación somos los dos equipos que estamos con 7 victorias. Uh -huh. ¿El equipo viajará completo a Hungría? Bueno, no va a ser fácil, ¿no? Porque tenemos que ver la evolución de Moira y de Blanca Millán, ¿no? Vamos a ir viendo día a día. Hoy van a hacer un trabajo, evidentemente, las dos solas, tanto de fisio como de rehabilitación, y ver cómo evoluciona, ¿no? Sin marcar plazos y ver cómo van, ¿no? Evidentemente es algo que necesitamos, por lo que hablamos, porque con una rotación tan corta afrontar ahora 2 partidos más viaje, pues bueno, pues te complica todo. Está claro. Pues aprovechando que está Lino, vamos a acabar la previa también. La semana pasada tampoco hicimos pleno, Susana, no hubo manera. Nada. No hay manera de que hagamos uno en toda la temporada. Es imposible. Pues es nada, imposible. hijo, y nada. esta semana pinta, creo que un poco bastos, ¿no? Pues, Ensino que viaja a Valencia y el Celta que recibe a Girona. El Celta que recibe a Girona. Sí, va a ser un poco una jornada un poco complicada. La esperanza siempre la tenemos que tener, nunca se pierde, pero si somos realistas sí que creo que va a ser una jornada complicada. Lino, por la salud del baloncesto gallego, tanto Ensino como Celta, vosotros creo que lo tenéis medio hecho, la salvación sí la tendrán, ¿no? A final de temporada. Hombre, yo creo que sí. Bueno, además, nosotros hace unas jornadas que jugamos contra Celta, el ambiente que se vivió allí, las dos aficiones, nosotros desplazando a 200 seguidores sí. Y el pabellón lleno, lo que se vivió allí es impresionante para el baloncesto gallego, ¿no? Pues ojalá se siga viviendo y yo estoy seguro que lo van a conseguir. Ya el año pasado su segunda vuelta fue muy buena y, bueno, y estoy seguro que con el cuerpo técnico que tienen, cómo trabajan y tenemos el ejemplo de la temporada pasada, pues conseguirán la salvación. Y después Ensino, bueno, aunque empezó mal y estuvo al principio encadenando derrotas por un punto, 2 puntos, prórroga, yo creo que ya ha encadenado victorias y es un equipo para estar en la zona media, incluso diría alta de la clasificación, ¿no? Entonces, bueno, ojalá sea así, que los tres para el año podamos seguir disfrutando en la primera división. Entonces lo dejamos en tu predicción, porque estoy entendiendo, Celta se salva, Ensino entra en playoff y vosotros pasáis fase, si Dios quiere, en Eurocup y también entréis en playoff. Firmamos eso ahora mismo. ¿Dónde hay que firmar? ¿Dónde hay ahora que firmar? mismo, ¿no? Estaría firmado. No lo veo tan fácil, pero lo firmaría ahora mismo, claro. Sí, no, la mayor de las suertes, como siempre. Que tengáis mucha en Hungría, en el viaje, la estancia y sobre todo a traer la victoria para Galicia, que es lo más importante. Muchas gracias. Un saludo. Susana, adiós, como siempre, adiós, un placer muy grande. Gracias. Igualmente. Gracias, Lino. Muy buena tarde. Hasta luego. Chao, chao. Adiós. Chao. Punto e aparte dentro deste programa, a información sobre o que sucedeu este fin de semana en Huelva. As nosas seleccións galegas, tanto infantís como cadetes, a un nivel moi alto, moi alto, moi alto. E que mellor persoa para falar delo en primeira que Julio Bernárdez, presidente da Federación Galega. Julio, de novo, feliz ano, moitas gracias por estar aquí e parabéns no tema personal. Pues te lo agradezco mucho. La verdad que son días muy intensos y el baloncesto gallego me ha hecho un regalo al final de mi vida deportiva con ostentar la presidencia de la federación y en estos momentos felices, pues el llegar a un momento, digamos que cumbre dentro de los logros obtenidos por las selecciones autonómicas con esta medalla de bronce que es todo un hito dentro de la historia de nuestro deporte en nuestra comunidad. Sen dúbida, Unha medalla para lembrar, recordar e poñer en valor o traballo que se está a facer, non? Bueno, no podemos ser injustos y tenemos que fundamentalmente acordarnos de todos los que nos precedieron anteriormente, de toda la gente que ha trabajado anteriormente, porque esto es el fruto de muchos años de trabajo. Sería ridículo el ahora ponernos la medalla única y exclusivamente este nuevo equipo de trabajo. Lo que se ha hecho es un trabajo de continuidad y por encima de todo, bueno, está claro que hay unos protagonistas que son los jugadores, pero esto habla de la fortaleza y de la calidad de nuestros entrenadores y de los clubs que ceden los jugadores, que son los que verdaderamente hacen el trabajo. Sería ridículo pensar que por 8 o 10 entrenamientos que pueden realizar estos equipos llegásemos a estos resultados. Está claro que esto es el proceso de muchos entrenadores, se nota claramente los clubs que apuestan verdaderamente por la calidad de sus entrenadores, porque los jugadores que nos llegan llevan un sello particular. Coñezo, Julio, perfectamente a túa andaina tanto deportiva como adestrador como posterior, non? Ti sempre queres máis, queres máis, queres máis e gañar, gañar, gañar. En feminino a cousa quedou un pouco, quizáis, descolocada, non? Yo no puedo olvidar que el lema de nuestra federación es que el baloncesto educa y que estamos tratando con niños, niños que compiten de una forma asombrosa, fantástica, pero no podemos olvidar que estamos en tramos de edad que están en procesos de formación permanente. Estoy muy contento con todo lo que se ha conseguido, pero yo creo que Galicia tiene que sacarse un San Benito de que parece que cualquier clasificación es buena y nos sirve, porque muchas veces pienso que no se ha reflejado en los resultados toda la calidad que tenemos en nuestros entrenadores y en los clubs de nuestra comunidad. Por ello, creo que no debemos renunciar a nada y que tenemos que ser conscientes de que si bien nos alegra enormemente que los niños disfruten, se formen, convivan con el resto de comunidades de nuestro país y que a la vez se desarrollen como jugadores, está claro que bueno, el baloncesto es un deporte que es competitivo, que juega 5 contra 5 y que independientemente de que transmitimos valores, el ganar también transmite un valor de confianza, de saber gestionar esa victoria si se produce, al igual que tenemos que enseñar a saber gestionar las derrotas en el caso que pasen, como habitualmente nos tiene pasado. Creo que es un momento para dar una vuelta de tuerca, que podemos optar a mucho más, pero yo estoy tremendamente satisfecho tanto del que ha quedado tercero como el que ha quedado 11 o 12 o en el puesto que sea. Los propios entrenadores en el tercer y cuarto puesto se sorprendían que lo primero que les dije es que estaba muy orgulloso de ellos y que me daba igual quedar tercero que quedar cuarto. Y lo digo de corazón, porque lo que no se negocia en esta federación, y creo que no se tiene que negociar en ningún aspecto de la vida, es el esfuerzo, y los chavales lo habían dejado absolutamente todo. Julio, imos co masculino, si che parece, o equipo de Pablo Abuín, unha espiniña que che quedou clavada, non? Mucho, sí, mucho, porque ha sido el baloncesto y el deporte en general muchas veces es cruel, y este equipo que, bueno, como sabes, antes estaba entrenado por Víctor, pero la circunstancia de que el Breogán le contrató, pues alteró un poquito los planes que había, pero Pablo tomó las riendas de una generación que ya conocía perfectamente y esa fue una de las claves en las tomas de decisiones que hizo Darío para la sustitución. Y es un equipo, creo que inigualable y irrepetible, porque hay mucho talento dentro de ese grupo. Pero bueno, la mala fortuna pues nos quiso acompañar durante la eliminatoria que jugamos con Andalucía, a la cual dominamos durante todo el partido. Y que bueno, circunstancias que en el baloncesto mandan, como bueno, pues el que Andalucía hizo una zona en un momento determinado, que bueno, para estas categorías yo lo acepto perfectamente, no tengo nada que decir porque he sido entrenador y nadie tiene que decirle nada a otros. Bueno, pues entendió el entrenador que una defensa conservadora le podía ayudar, y también, bueno, la aparición en el partido de un jugador muy, muy alto que recientemente había fichado Andalucía, pues trastocó todos nuestros planes, obviamente. Hasta ahora, hasta ese momento el partido había sido del equipo de Pablo sin ningún tipo de dudas, pero bueno, creo que es una oportunidad perdida, pero también una satisfacción tremenda de todo lo que han desplegado en el campo. E imos co bronce, imos co equipo infantil. Bueno, pues Muchos entrenadores en Galicia me decían que esa generación era un poquito más floja que la cadete, que no tenía tantas opciones, pero esto nos enseña que muchas veces tenemos que guardarnos para nosotros mismos nuestros comentarios, porque una competición con tantos partidos acumulados en tan poco tiempo, tiene muchas diatribas, muchas posibilidades que alteran profundamente todo lo que pasa. Bueno, la aparición de una serie de jugadores que parecen abuelos en vez de infantiles dentro de ese equipo, y la prueba está en que en las redes sociales aparecen jugadores de 14, 13, 14 años hablando como si fueran jugadores muy experimentados y tratando de recuperar a sus compañeros para las verdaderas batallas, que la verdadera batalla se jugaba el último día. Pues hizo que nuestro equipo nos sorprendiese absolutamente a todos. El entrenador Alberto hizo una demostración de todo lo que es entereza, estuvo cumbre en la dirección de algunos partidos, yo así se lo reconocí porque, bueno, oye, pues como tú dices, también tengo experiencia de lo que es estar en un banquillo, el dirigir a un grupo que no es enteramente el tuyo, que solamente conoces por una serie de entrenamientos, y yo creo que sobre todo la gestión del tiempo que hizo con los jugadores fue lo que le provocó que el último día tuviese el equipo completo. Por ejemplo, pues presentar a jugadores claves durante las semifinales en la que vas perdiendo de 30 puntos es muy duro. Yo lo he vivido también, y el saber tener la calma suficiente para dar por perdido un partido que sabes que te va a costar mucho remontar o que no vas a conseguir de ninguna manera para preparar ya el partido siguiente, me parece una gestión extraordinaria y que creo que habla, como te decía anteriormente, de la sabiduría y de la grandeza de los entrenadores que tenemos en nuestra tierra. A miña dúbida é a seguinte. Vou saltar un pouco ao profesional para volver á formación, non? Moncho Fernández triunfando fóra de Galicia. Diego Campo, como falábamos tamén ti e eu fora de micrófono, triunfando fóra de Galicia. E os xogadores, que modo temos de que encontren, atopen en Galicia o seu benestar para que podan seguir xogando aquí? Tienes 3 horas de programa para hablar de este tema. <laughs> Algo temos que facer aí. Son muchas las variables. Está claro que nuestra autonomía es lo que somos, no llegamos a 3 millones de habitantes y competimos con autonomías con un poder económico que se traduce en el plano deportivo y con unas circunstancias geográficas que determinan también bueno, la forma de afrontar los temas, ¿no? Por ejemplo, yo sé que en Aragón, los equipos de Aragón entrenan más de 30 veces antes de ir a un campeonato de España. ¿Por qué? Porque el 90% de los jugadores son de Zaragoza y viene uno de Huesca o uno de Teruel y duermen allí y ya está. Nuestra geografía es completamente distinta. Para nosotros cada entrenamiento es un coste tremendo para la federación y no podemos olvidar que la federación son los clubs, quien paga todo esto son los clubs de Galicia y no podemos gravar todavía más esto. Yo creo que tanto las instituciones como los clubs de élite deberían pensar en que esto no es un gasto, sino que es una inversión. Y bueno, creo que las canteras deberían hacer, al igual que lo hicieron en mi tiempo, como lo hacía el equipo que me fichó a mí en mi tiempo, en que había varios jugadores becados vinculados con la universidad. Esto debería proliferar más, aunque hay ejemplos muy, muy destacables en Galicia que sí lo hacen, debería proliferar más dentro de nuestra geografía, porque José, tú sabes claramente que de la cantidad sale la calidad, no hay más, Claro. no hay más. Y el ofrecer estructuras potentes dentro de, el ámbito de los clubes poderosos, tanto de Liga Endesa como la de la Liga ACB, para que jugadores que en un momento determinado se ven tentados por instituciones o por entidades de otras comunidades, como es el caso permanente que nos pasa. Yo no voy a entrar a discutir el que, por ejemplo, bueno, un jugador como Alberto Abalde, por ejemplo, el que se haya ido al Juventud, a Valencia, al Real Madrid, son jugadores que nacen cada 20 o 30 años y obviamente no puedes cortar la progresión de estos jugadores. Pero sí me gustaría hacer una reflexión sobre otro tipo de jugadores que en un momento determinado oyen los cantos de sirena. De otros clubs y no podemos olvidar, y hay un estudio de la Federación Española sobre esto, de las máquinas de triturar personas que son las canteras de algunos clubs en España. El otro día yo trivializaba un poquito sobre los éxitos conseguidos allí en Punta Umbría, ¿no? Y en Huelva, porque yo le decía a alguna gente que conozco a mogollón, pero a mogollón de campeones de España, jugadores campeones de España que acaban tocando en el metro, tocando la guitarra en el metro, con todo lo respetable que es tocar la guitarra en el metro. Entonces, lo que quiero decir es que muchas veces tenemos que tener un análisis profundo de cuáles son las perspectivas verdaderas y reales de un jugador para que se dedique al baloncesto. Y está claro que eso los clubes de élite no lo ven, porque, como te decía anteriormente, por desgracia, de la cantidad sale la calidad. Y ellos saben que para que salga un jugador tienen que apostar por muchos, pero no se dan cuenta del problema humano que se crea en muchas ocasiones de jugadores que ven frustradas todas sus perspectivas de sueño y de vida, porque los clubes a lo que van es sacar jugadores y el crear personas pasa a un segundo lugar. Yo creo que deberíamos crear una estructura o estructuras dentro de nuestra tierra que protegieran más a nuestros jugadores. No es lo mismo sentirse solo a 900 kilómetros de tu casa que sentirte solo a 150 kilómetros de casa. Y, José, como sé que tienes el tiempo limitado, pero yo creo que estas reflexiones deberían ponerse encima de la mesa y empezar a hablar sobre ellas, porque entrenadores, como tú dijiste anteriormente, aquí tenemos para exportar. Y muchos, no solamente jugadores o entrenadores de élite, ¿no? Porque que nos hacen que ahora seamos del Girona o que seamos de Manresa, ¿no? Porque ellos están allí y son parte de nuestra tierra, sino también muchos entrenadores jóvenes que tienen que desarrollar su carrera y tienen que irse de nuestra tierra, y eso creo que es una tremenda tristeza. Trabajaremos en ello y sabemos que con el paso del tiempo intentaremos razones o argumentos para que esto no pase así. Pero lo que sí tiene que ser es que las instituciones, las entidades deportivas tienen que ser más poderosas para asegurar contratos serios a los entrenadores. Ahora hemos logrado una cosa muy importante con la deducción de las contingencias comunes de los contratos de los entrenadores. Yo creo que ahora ya los clubes ya no tienen ninguna disculpa para que sus entrenadores sean tratados como merecen, como auténticos formadores y como auténticos profesionales, que muchas veces sabemos que no es así. Y el tiempo pasa, y lo habla una persona que afortunadamente ha tenido la oportunidad de dirigir su vida por otros derroteros y asegurarse una estabilidad económica, pero conozco a muchos compañeros que se han quedado en el camino y eso es como una daga que me atraviesa cada día el corazón pensando en ello. Sin dúbida. Aproveito para comentar que a semana próxima, o martes, no programa Noso Básquet estará Moncho Fernández e a semana seguinte estará Diego Campo. Así que dous señuelos do noso deporte fora de fronteiras galegas. E Julio, falando xa de eso, de tema profesional, carambas, o domingo Río Breogán, Leyma Coruña, presidente da Federación Galega, todo un luxazo, non? Bueno, va a ser un partido épico, aunque ayer hubo un resultado que puede distorsionar a lo mejor un poquito las expectativas para ese partido, pero yo estoy convencido de que va a ser un partido con un cuchillo entre los dientes por parte de los dos equipos. Leyma es un equipo en algunos momentos que puede parecer irregular, pero cuando juega es imparable. Y ya la prueba no hay que remitirse al partido de ayer, sino al de hace unos días en que Valencia las pasó canutas, todo un líder las pasó canutas para poder ganar en el Coliseum. Y bueno, el Breogán está claro que la venida de Luis, la incorporación de Víctor y bueno, siempre la ayuda de Fernando ahí permanentemente ha dado estabilidad al equipo, el equipo compite, el equipo juega con seriedad y bueno, si le aparece la Virgen como el otro día y mete 16 triples, ¿no, José? Fueron sí. 16 triples y con un porcentaje de un 60 y pico %, vamos, batendo o récord dos últimos 21 anos, sí. Ya no es que venga, da igual que venga el Leyma como si viene el Panathinaikos o viene quien sea. Es un equipo Bueno, yo creo que va a ser una gran fiesta, sé que va a haber hermanamiento entre las aficiones, que eso es lo que más me gusta, que va a haber actos que potencien bueno, el sentimiento gallego de los dos equipos y bueno, pues los que podamos asistir seremos auténticos privilegiados de gozar de la salud del baloncesto gallego. Un pabellón cheo, xa sin entradas, aforo completo. Que esperas a nivel, o que estabas falando ahora, non? A nivel de ambiente da afición galega. Bueno, ya sabemos que el ambiente de Lugo es inigualable, es de pelos de punta y de piel de gallina, ¿no? Los cánticos y el apoyo permanente de la afición al equipo lo ha salvado en situaciones extremas, lo ha llevado en volandas y yo creo que va a ser un partido muy complicado, no solo para el Leyma, sino para cualquier equipo que venga allí, porque son 40 minutos de animación permanente y de entrega, pero bueno, sabemos que va a ser un partido de confraternidad entre dos equipos los más representativos en este momento de nuestra tierra y que va a ser una gran fiesta, estoy convencido de ello, aparte del espectáculo deportivo que vamos a gozar. Falando desa confraternidade que estás a comentar, dentro dun ratiño neste programa xuntaremos peñas de ambos clubes, o cal é algo moi importante, moi importante. Te lo agradezco profundamente porque, al igual que nuestro lema, como decía anteriormente al principio de nuestra charla, el baloncesto educa, el baloncesto no educa solo en benjamines o en prebenjamines, sino que educa siempre. Entonces, bueno, pues todo lo que sea hermandad, confraternidad, convivencia, buen trato, respeto, para la Federación Gallega y para cualquier tipo de deporte, no solo para el baloncesto, creo que es fundamental. Yo vivo apenado por circunstancias que se han vivido en otro deporte, ¿no? El que un abuelo de un árbitro esté hospitalizado con una fractura craneal por ir a ver a su nieto, creo que nos hace plantearnos si de verdad estamos en el camino correcto. Sabes que esto ha sucedido en un partido de balonmano, en el Grove, y que nos llena auténticamente de tristeza. Tremendo. Bruno, el presidente de la federación, ha tomado, creo que de forma muy correcta el cierre de las competiciones, cerró durante varias jornadas y jugando a puerta vacía, a puerta cerrada, perdón, sí. Porque creo que, José, esto se nos va de las manos y es así. Lo que tenemos que entender es que los protagonistas son los que están en la cancha, no los que estamos por fuera. Tenemos que relativizar absolutamente todo lo que pasa y yo, bueno, pues si me pasa algo dentro de mi federación, aunque lo sufro también por mi amistad con Bruno y por mi unión con el balonmano, pero si me pasa algo de esto, yo creo que, no sé, me plantearía cualquier cosa porque esto no puede pasar. El baloncesto y el deporte en general, lo que tiene que ser es una fiesta de convivencia, claro, está claro. Claro, é que eso. Pois o martes que vén, Julio, teremos a Darío Méndez como todas as semanas, e con el daremos cara e daremos voz e imaxen a moitos dos protagonistas de ese fin de semana inesquecible en Huelva, para todos nós. Julio, un placer como sempre e que sexa unha festa tamén o domingo aquí no Pazo Universitario na cidade de Lugo. Moitas gracias, Julio, presidente. Nos veremos. Gracias a vosotros.